Estás a escoitar un falangullo. Isto é un podcast en galego. Se queres descubrir máis, podgalego.agora.gal. Señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel Omicron silencioso. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é o Mal de Olho. Boa tarde, maldeollers, benvidos ao vosso podcast galego e en galego de terror favorito. Este é o noveno episodio da terceira temporada. Eu son Pineda e como sempre estou con Miguel e agora sí con Churi. Hola, boas. Benvido de volta, Churi. Graciñas. Nada, ben. Un gusto estar liberado de novo. Bueno, pensa eso, que agora no mínimo non te vas ver afectado polo Omicron silencioso. Esperemos. Bueno, está inmunizado, pasou unha hora. Sí, pero non sei se é exactamente o mesmo ou é unha mutación e podería volver a... Xa, a verdade é que superpoderoso cada vez sei menos destas movidas. Non sei, que escoitas... Sí, ao final estamos un pouco como, non sei, como se estivésemos unha especie de New Orleans surrealista, onde estamos suxeitos a forzas que escapan do noso control. Eu escoitei isto, pois eu lín isto, sí. Pois a min contáronme outra cousa. Sí, de feito eu tiña data xa para a terceira dose da vacina. En principio tiña que agardar un mes. Agora resulta que non, que hai que agardar 5 meses. Sí. Senón te dá unha especie de mambo místico ou algo así, entón xa non... Se poñen así os ollos en branco e... Pois a cantidade de xente que poría a terceira dose con tendo o virus e non o sabía. Xa. Tampouco non pasa nada, que coñezo algún caso. Non pasa nada, non sei, en principio non están sanos. Aí estamos, a mí na terceira unha dor de brazo terrible. Sí, non? A mí non. Máis que a ti non te fixo nada? Bueno, sí, un pouco de dor de brazo no día seguinte, pero bueno, pouca cousa. Hostia, o que eu, a maioría de xente que coñezo que foi para a terceira dose e tal, hostia, as noites fatal, pero casi de 39... Non, eu síntomas e tal, febres e tal, nada. O tema só o brazo, pero... Sí, non? As outras eran só na bola do ombreiro, pero esta vez baixoume o brazo ata o móvalo porxa. Un pouco na zona da inxección, digamos, pero... Non sei, eu estou cagado xa, porque a segunda deume un ostión, pero... Non, pero ti agora está xa... agora, Bueno, a ver, dentro de 5 meses. Bueno, pois temos un comentario de alguén novo. O que pasa que, bueno, non entendo moi ben o comentario, así que, bueno, simplemente leo. E se alguén sabe responder a isto, pois... A ver. Pois que diga, ¿no? O propio autor. Jordi Costa di o seguinte. Leo, está en castellano, o sea que... No recuerdo si se explica en la peli o en la serie, pero el motivo de que en Snowpiercer los de los vagones de la cabeza vivan y coman como reyes, mientras la gente de cola sean tratados poco menos que como apestados, se debe, más allá de las clases sociales presentes en casi cualquier película o serie, a que los de cabeza ayudaros a sufragar los
costes de montar el tren y todo su ecosistema, 100 vagones, si mal no recuerdo, en los que hay flora y fauna de todo tipo, además de diversos espacios, mientras los de cola se colaron en el tren en el último momento. Oh, somos un capitalista. Bueno, creo lembrar que Snowpiercer o esto... Sí, fixera unha prevención que manteño que manteño, do comentario sí. Pero bueno, de feito, digo, se é a fin do mundo e tes un tren da hostia que ten até, bueno, macrogranxas e demais, e se colan, pois, non sei, 100 matados máis, pois, home, aceptaos, non? Quer dicir, o que queda de humanidade e tal, pois o tren está ateigado de xente, digo, pa que ter aí a 4 matados cheos de merda. De todos modos non está ambientado no 2021, ¿no? Porque isto é un comentario, digamos, o podcast non me lembro que non está ambientado, a verdade. Non, quizás eu imagino que escoitaría o vello e comentou no último que estaba, non? Claro, tiven que facer memoria, digo, porque a historia do tren a mí soame que comentar a Churi, non sei que. Pois, bueno, pois nada, pois eso. O comentario que temos que facer é que o estado do benestar non sobra, non? Nun universo positivo. Sí, non vayades a colar nun tren, non vaya a ser que non sos privilexiados que teñen pasta merecen a comida. Pero bueno, interesante aí, graciñas polo comentario. Bueno, pois soa esta melodía. A sección do Dilo. Bueno, pues a sección do Dilo esta semana extensa, ¿eh? Ben. Así que ese é o noso Dilo. Comezo. Boas, Maldeollers, hoxe na sección do Dilo mostraremos os nosos respeitos e admiración a Churi por ver un filme filipino a pelo. Aquí non nos andamos con coñas. Nada, eu por Maldeollo mato. Xa. Eu tamén vira unha... Joder, en Tagaló non me atrevo. Vira unha inglés. Sí. Bueno, isto porque era unha parida de... Claro, se fora algo máis profundo ou de... Non sei, diálogos, un drama ou algo histórico, pois claro, non collerían nin papa aquí, bueno, como eran flipaos contra robots e tal, no final. Tampouco había moito que interpretar aí, non? Facendo un resumo do capítulo anterior, fica en claro que 2021 non foi bon, nen na realidade, nen na ficción. Totalmente. Se ainda andivéramos a cámara lenta como en algún dos filmes dos comentados, pois aínda sería moito máis divertido. De todas maneiras, en Maldeollo temos a Fulci para lutar contra as adversidades. A ver se ademais de verme Laldilá, vexo tamén o documentario Fulci for Fake que teño pendente. Pasei Fulci for Fake, pero ainda non o veo. Non sei se vistes vos e tal. No. Bueno, é mellor a mí gostei máis do documentario do ano pasado, do Fulci and Cat, non sei que, Fulci Talks. Fulci Talks. Pero bueno, non está mal, Alén diso, vexo que a miña sección avivou un caloroso debate. Pois ben, para esta nova tempada inaugurarei unha nova subsección concurso na que poñerei a proba os Maldeollers. Esta chamarase Gato ou Can. Suave, non? A ver que é isto. En referencia á eterna pregunta a cual causou unha das maiores luitas argumentais ao longo da historia da humanidade. Son mellores os gatos, os cans? Por qué? Esta sección é un concurso de retórica e argumentación. O seu funcionamento é que sobre un tema determinado, cada Maldeoller ten que responder a unha pregunta que eu faga. Débese argumentar o porqué e indicar 3 exemplos. Despois, na sección do Dilo do día seguinte, eu farei o papel de xuri e asignarei as puntuacións de maneira totalmente parcial e subxetiva. Dando 3 puntos ao gañador, un ao seguinte e un Maldeollo ao perdedor. Estas puntuacións acumularánse ao final da temporada e saberemos quen gañou. En casa tamén podedes xogar comentando nas redes sociais. Quen sabe ao mellor o premio. Neste primeiro Jato Can, non Gato Can, o sea, hai que marcar aí a geada. Imos a facer referencia ao título da subsección. Os concursantes deberán respostar a mítica pregunta: que son mellores, os gatos ou os cans? Deberedes argumentar o porqué e para apoiar os vosos argumentos 3 filmes nos que apareza a especie que defendedes. Podedes comezar a argumentar. E para rematar, dicionario Maldeollo, no. Adxetivo calificativo masculino.
Dícese para referirse a unha obra mediocre que nen é suficientemente boa para ser unha recomendación, mas que por algún motivo particular non se descarta a súa visualización. A orixe da palabra é incerta. Algúnas persoas estudosas do léxico mal de Oller indican que pode vir do castellanismo "me cago en Satanás". Exclamación producida por perder o tempo vendo unha obra que non acada os estándares de cualidade de mal de Oller. Co paso do tempo, a expresión apocopouse en me e os estándares de cualidade relaxáronse, polo que esta cualificación aplicaríase a obras aceptables. Outras estudosas indican a orixe da palabra no barrio de Lavañón e aínda afinan máis indicando que foi criada por unha presenza esotérica coñecido por El Ville. Parece ser que este ente misterioso dicía bute para todo o que lle parecía ben e meneno para o resto das cousas. Por último, a opción máis amplamente apoiada pola Academia é que me fai referencia á onomatopeia do año be, né? O año, xunto coa cabra, son os animais satánicos por excelencia. Isto unido a que moitas antropólogas indican que os mal de olles practican o culto satánico, resolveu que a verba sufriu unha pequena modificación para ocultala e desta maneira os mal de olles poden practicar os seus ritos satánicos sen ser descubertos e invocar o Señor Escuro cada vez que califican como me un filme. O cual explica as grandes cuantidades de mes por programa. Ata a próxima sección, mal de olles. Cuidadevos e argumentáis sempre de maneira clara, concisa e divertida. Non me sexades pirolas vellas. Me. Bueno, graciñas bueno, avante coa proposta, ¿no? Avante, vale, quen comeza? Eu diría que a verdade é que son diferentes, entón non poderíamos, pero non, aquí vimos a exagerar. Entón Dalle. Jatos. Sí. Non tes que baixalos. Eso é basicamente. Aquí acaba a argumentación. Son máis limpos, menos molestos en xeral. Sí que teñen outras cousas, como que non é o teu gato, ti eres o seu humano, claro. Bueno, cinematográficamente hablando, o Jato é máis tema bruxería, bueno, cemiterio de animais e todo isto. Creo que aparecen moitas máis obras. Eu digo que Jato, aínda que molan moitos perretes. Vale, eu digo can. Digo, non tes que baixalos á rúa, pero tes que baixalos das estanterías e outros lugares onde un can non se vai subir. Limpos, bueno, deixan a merda nun rincón da casa ou onde teñas o areiro este, non? Logo, un gato te bota unha mirada e non sabes se sinte algo emotivo por ti ou te quere comer os ollos directamente. Pero non é necesario, sabes? Da igual. Non, bueno. Que máis? Normalmente cando un gato é bon, di, é moi bon, é como un can. Entón, pois que dicir, pois os gatos son admiro a súa pureza, son un perfecto organismo, pero tamén son o máis parecido a un xenomorfo na vida real. Entón eu quedo co can. Bueno, como exemplos vou poñer The Hills Have Eyes, onde un can é o herói inesperado. Incluso na segunda parte ten un flashback quizáis, o único flashback canino da historia do cine. E logo temos a mítica de Stephen King, Cuyo. Sí, bueno, o can aí non te dan ganas de adoptar. Sí, no, pero pobre, mordido por un morcego. O sea, o mau é o morcego. Claro. O pobre can está a sufrir tamén. Por certo, Cuyo, Cujo, Cuxo, como diríamos? Bueno, supoño que na faixa occidental, ¿no? será Cuxo. E non sei, na faixa central será Cujo. O sea, iso, o Ilga, ¿no? Que fai o mapa. Bueno, e logo como terceiro exemplo está unha chuche que se chama O mellor amigo do home, que é do 93, onde un can
modificado xenéticamente no laboratorio, escápase deste laboratorio, é incontrolable, non? Porque ten o poder de camuflarse como un camaleón, a orina que bota é como ácida, e bueno, xa vos digo, un achuche que vin de pequeno que me deixou marcado. Bueno, pues no meu caso, eu sempre tive en cans, pero vou defender Jato. Vou defender Jato por unha sinxela razón. Non hai que baixalo. No, bueno, non me vou reiterar. Te mola recoller cousas que te tira da mesa. No, a verdade é que se algo nos demostra o cinema é que é moito máis a ter un Jato que un can. E baseume no seguinte. Mencionou Miguel Pet Sematary, no cual hai un gato zombi, podía matarte, pero non mata a ninguén. O sea, hai un bebé que mata xente. Se comportase igual. O sea, que como era antes. Un bebé mata xente, pero un gato non. Está endemoniado, non? Que alguén te asesina. As diversas adaptacións de Edgar Allan Poe demostran que o gato te fai xustiza. Como, por exemplo, il tuo vizio una stanza chiusa e solo io ho la chiave, ou, por exemplo, il gato nero, por exemplo, etcétera, The Black Cat. Así que, bueno, mellor ter un gato que te vai defender o sea, que se te pareda, vai aparecer contigo dentro da parede para avisar a policía, pues que un can que está bien, ¿no? Depois, que máis? A ver, eu son moi defensor dos vampiros, porque a xente está en medo, ¿no? Bueno, déxame entrar, demostra que os gatos detectan os vampiros e atacan os vampiros, ¿no? Non o de A Girl Walks Home Alone at Night, que era coleguita da vampira. Bueno, pero que era unha vampira feminista, se cargaba machirulos e tal. O sea, que son todo vantaxes. Bueno, e non quero mencionar os cans de, que sei, de Resident Evil, de, que sei, o de Tenebrae, o de Tenebrae, o de Suspiria, o de Víctimas, o de Laldila. Víctimas por culpa da súa inocencia. Nada, Odilo, obrigado polos 3 puntos. Vamos... A última, de quen se fai memes todo o tempo na internet? Gatitos gorditos, gatitos que curan tu depresión. Quen che acusa se levas chuches en riba? Os cans. Sí. Bueno, estaba guai o meme este de hipocresía canina, ¿no? Que era o can mirando mentras ti estás a comer e tal, e logo o can mentras come, ¿no? Mirándote fatal en tal chegues a miña comida. Sí. Pois nada, non sei, Odilo, tú dirás. Penso que está claro. Vamos tratar entón o tema de hoxe. A ver, os italianos fixeron un grandísimo traballo para titular os filmes. Así que eu digo que a este filme ya sabemos E tu vivrai nel terrore l'aldilà. Nada de Divillón, ni El más allá, que se dixo en España, ni Terror nas trevas, que se dixo en Portugal. Sí, que era moito máis vulgar. E tu vivrai nel terrore l'aldilà. Filme de Lucio Fulci, que ven, neste caso, pola miña... Bueno, o sea, ven pola miña parte, pero ao final foi decidido nun concurso tamén. Que fixen a semana pasada, Miguel e Churi decidiron terror cósmico e a min este filme pues me parece que representa un pouco ese estilo de terror, ¿no? Eu esperaba outra cousa cando dixeches terror cósmico, pero... Terror no espacio, algo así. No, sí, eu referíame máis a temita Lovecraft e tal. Sí, logo comprendín, pero esperaba outra cousa. Bon, pues penso que ambos é a primeira vez que vedes este filme, se non me equivoco, sí. Así que primeiras impresións, Miguel. Unha puta locura. Claro, bueno, eso, Fulci sempre mola a atmosfera, sí. Esa atmosfera opresiva, atmosfera moi como decadente, pero bueno, a música, sobre todo mola moitísimo o tema destes efectos especiais artesanais, sí, o gore artesanal, por favor, eso é máxico. Sí. Pero
Pero a ver, non ten sentido, non ten conexión prácticamente, non? É como este sketch está ben, este sketch tamén mola, este sketch ben, e logo dis, isto non está moi ben, isto non está nada ben tampouco. O pasas ben, sí, pero claro, valor cinematográfico quizáis queda un pouco escaso, creo. Pero bueno, eu pasei no ben vendo. Tú, no tocas o Churi? Vale, pois eu cousas ben, cousas me cago en Satanás, e cousas, bueno, máis ben flausiñas. Se ve que un filme que non ten un orzamento da hostia, iso tamén hai que... para min é un mérito do filme. E non sei se está perfectamente pechada a historia ou eso, supoño que no transcurso do programa iremos tamén sacando conclusións. Logo, o sea, o que di Miguel, o tema artesanal do gore me encanta. Eu sigo sendo fan de como dirixe, o sea, o estilo visual de Fulci me encanta. A atmósfera está genial tamén. Que pasa co tema do gore? Que vexo que igual que en non sei se Paperino estaba máis justificado a violencia, o gore coa historia, aquí hai momentos de recreación na que se va un pouco da historia, non? Xa falaremos do tema das arañas. Hostia. Pero bueno, en líneas, bueno, tampouco quero dicir, non me parece un filmón, pero non podía deixar de mirar por outra parte. Pero bueno, iremos falando. Non podería ser chuche directamente. Profundizando. Para mí non, De feito, agora vai a miña defensa apaixonada deste filme. Vale. Bueno, a primeira vez que o vin foi, eu creo que a inicios desta década pasada. Porque se estrenou unha restauración do filme, non sei que en Sitges. Eu non tiven a oportunidade de verlo na altura, pero comezou a interesarme Fulci porque, bueno, tiña amigos que eran moi fans e tal, ¿no? E entón, bueno, pues comecei a ver os diálogos de Fulci e toda esta historia, ¿no? E bueno, cando vin esta, pues tiña un pouco a mesma impresión que tedes vos, ¿no? De bueno, isto non ten demasiado sentido e tal, ¿no? Pero ten moita forza por outro lado, ¿no? Como filme e tal. E o que me aconteceu con este filme, cada vez que o vexo, eu gosto máis, ¿no? Porque lle vexo máis sentido ao sinsentido original, ¿no? E... Claro, que eu non sei se no transcurso do filme hai unha idea clara de a onde ten que ir o filme. Non sei, eu digo que eso aconteceume até o ponto de que hoxe en día é un dos meus filmes de terror favoritos, sendo un filme que de inicio, bueno, non estaba entre os, creo que en Fear Affinity a última nota que tiña, que lle puxen eu, vamos, un 6. E nesta última subí un 8, ¿vale? O sea, o único motivo polo que non vai entrar no top 10 é por vos. Non teño dereito ao voto neste a ver, está en moitas listas de mellores filmes de terror e tal, está pues, aí. Pero polas risas, imagino. Bueno, falaremos deso sobre o culto que se xenera un pouco bueno, xa máis tirando caros 90, ¿no? Sobre este filme e sobre a figura de Fulci en xeral. Bueno, se queredes, non sei se queredes comentar algo máis antes da pausa ou directamente pomos o musicote de Fabrizio Ficci de l'Aldilà. Pues veña de allí.
estamos de volta neste noveno capítulo da terceira temporada de Mal de Ollo, dedicado a E tu vivrai nel terrore l'aldilà. Para falar de tu vivrai nel terrore l'aldilà, temos que falar de Lucio Fulci. E quen é este mozo? Quen é Lucio Fulci? Bueno, seguramente lembren Lucio Fulci de programas anteriores como o sétimo programa da primeira temporada, onde falamos de Non sei se bicho un paperino, obra moi diferente a esta. Filmón. Sí, mola, mola. Moi diferente, pero que Lucio Fulci, de feito, pois... Bueno, ten unha carreira moi amplia, a xente só lembra Fulci de, digamos, do cinema de terror, sobre todo da última fase da súa vida, pero el fixo un montón de xéneros, percorreu todos os xéneros populares e mesmo iniciouse na comedia. Sí, foi principalmente western tamén. Ten 3 ou 4 westerns, spaghetti western. Recapitulándose un pouco brevemente, pois xa falamos del en extenso naquele capítulo. Sí, porque o primeiro que repetía, non? Aquí en Mal de Ollo, pode ser. Sí, non? É o primeiro realizador que repite, non? Non estou seguro, pero penso que sí, o que dicía eso semana pasada. Bom, pois Fulci nace un 17 de xuño, como Pineda, pero neste caso de 1926, ¿no? En Roma. Non moito antes. Sí, unhas cuantas décadas atrás. Nace, bueno, pues dunha muller pobre siciliana, antifascista, pero católica, saco. E que se fugou a Roma con un primo, ¿no? O sea, que Fulci é fillo de, bueno, de segundo grado de consanguinidade total. Nada, é un rapaz con inquedanzas culturais e tal, pero ele encamíñase a medicina, ¿eh? Ele estuda primeiro medicina e segundo di bueno, pues na entrevista de Fulci Talks do ano pasado, meteuse no cinema porque foi rechazado por unha rapaza, ¿eh? Non sei, tolle unha venada e dixo, pues me vou facer artista, ¿no? Vou tirar a miña vida. Pero non quero ser médico xa, ¿no? E nada, e resulta que, bueno, pues, igual dixo, aí na farándula se liga moito. Non sei, pues veña, director de cine. Non o descartes. Bueno, pues comeza aproximándose ao teatro e, bueno, e ao cinema como guionista, máis ben, ¿no? Tamén fai de crítico e tal. No Centro Experimentale de Roma chega a traballar con xente como Visconti, ¿no? Bueno, realizadores máis ou menos da altura, ¿no? Na época. O que comentaba, iniciase na comedia, de feito fai varios filmes cun cómico italiano bastante coñecido na altura, Totò, con quen acaba mal. Isto xa veremos que é unha constante na vida de Fulci, porque, bueno, o que se dicía de Fulci era que tiña unha boca moi grande, ¿no? De tipo lle caía mal, que non era prudente, ¿sabes? Se dicía, va, farei por non coincidir con él, non sei que, non. E nada, a cuestión tamén ten problemas familiares porque, bueno, sobre todo na época de xuventude, Fulci ten un compromiso coa esquerda política e tal, e a pesar de que a familia é antifascista, bueno, é antifascista católica, esto dos comunismo e tal, pues non lles mola demasiado. É un apaixonado do cinema, de feito di o cinema tudo para min, eu vivo, respiro filmes, mesmo comos. E en particular, non tanto na comedia, pero en outros xéneros que vai tratar, o que se destaca é moito o tratamento da violencia, e ele chega a afirmar que a violencia é unha arte italiana. Es un italiano e faz arte, pues ten que ser violento de algún modo, ¿no? Ten como cineasta comeza a ter problemas a partir de 1969 aproximadamente, cando estrea un dos filmes que el defende máis da súa carreira. O sea, el di que os seus mellores filmes son Beatrice Cenci e non sei se bicho un paperino.
No caso de Beatrice Cenci é un filme un pouco extraño na trayectoria de Fulci, porque é un drama histórico baseado en feitos reais sobre, bueno, unha noble de Roma que é axusticiada, decepada, acusada de ter asesinado o seu pai, ¿no? Entón no filme que se explora é, por unha parte, que o asesinato era xusto, que o rapaz matou o seu pai, porque o seu pai era un cabrón, de feito era un tirano e tal, e abusaba dele sexualmente. E por outro lado, criticas a igrexa, todo o proceso inquisitorial que se fai con ela, e que ves que o propósito non é facer xustiza, senón quedarse coas terras e os bens desta familia, ¿no? Entón, bueno, isto sentou fatal na época, a igrexa protestou, foi censurado o filme, bueno, tivo un montón de problemas, ¿no? Co cual Fulci o que fará será escorarse cara a xénero comercial, a filmes que, bueno, lle den diñeiro e que non lle provoquen excesivas complicacións, ¿no? E claro, estábamos finais dos 60, inicios dos 70. Pero él podía elegir as pelis, ahora un director contratado por unha industria. Aí tiña máis os produtores poder, o único que imagino que claro, era máis libre antes. Claro, igual agora ninguén me vai se lía esta, ¿no? Igual esta sociedade máis conservadora non me van producir este tipo de filmes. Claro. Entón, bueno, pues era a época donde se facía, bueno, estaba na moda o thriller, e máis concretamente se iniciaba o giallo. Ese tiña un filme anterior que se chama Una Sul Altra, que, bueno, non está mal, pero tampouco non é o máis destacado, ¿no? A pesar de que ten cosas moi interesantes, hai un plano desde dentro dunha cama que é alucinante. O sea, hai unha escena de sexo que está grabado desde o interior da cama, ¿vale? Hostia. Brutal. Non vi que eso na vida, sabes? A ninguén se lle ocorreu facer, sabes? Igual por vos motivos, ¿no? Pero vamos, a originalidade e tal non lle nega ninguén. Joder. En cada caso, pues orientase cara ali e fai unha lucertola sulla pelle di donna con Florinda Volcan, que ten a má fortuna de estrenarse a mesma semana que L'uccello della piuma de cristallo, primeiro giallo de Fulci, de Argento, iniciando unha rivalidade que se manterá. Es decir, aquí comezan os piques. Sí, aí comezan os piques. É unha época difícil para Fulci porque a súa muller estaba casada con unha actriz, María, bueno, acabou sendo María Fulci porque se casou con non lembro cal era o apelido de solteiro. Bueno, pues suicidouse, ¿no? Suicidouse porque lle detectaron un cancro incurable, non sei que, e le dixo, bueno, o que me queda, sabes, acabamos aquí e xa está, ¿no? E isto como que afectou gravemente a Fulci, non sei. E até o punto que, bueno, tamén a xente se tira as interpretacións e tal, ¿no? Que bueno, a violencia, ¿no? Que se expresa nos seus filmes, pues, é fruto desa frustración, ¿no? Por tal. Pero, bueno, esa violencia xa era anterior, Beatrice Cenci estaba moi viva, ¿no? E ten algún western anterior que tamén que é bastante violento, ¿no? En cada caso, dentro do giallo, pues fai esta noche con la pelle di donna, que é un giallo bastante bo, para mí é dos mellores giallos que hai. A par, estaría un pouco a par con L'uccello della piuma de cristallo. En realidade son dos bons giallos, gañou Argento neste caso, pero fai, non sei se viste un paperín, que, bueno, xa comentamos aquí nese episodio e tal. Filme, bueno, a mí o meu preferido, de momento o meu preferido de Fulci. Escenas brutais como a tortura da Machara, Florinda Volcan. É un solo normale. Questa ragazza é un normale. Non esquezamos o cura voador do final. Iso é impresionante. As chispas da cara. Bueno, abandona provisoriamente o giallo para facer filmes na televisión e nada, e fai, pues, adaptacións de Jack London, fai outros westerns, outros spaghetti westerns, xa un pouco extemporáneamente, non se facían westerns moito violentos, moi total, non? E incluso fai parodia de terror, fai terror cómico, fai filme erótico tamén, ten
La Pretora, creo que se chama, con Edwidge Fenech, que bueno, pues un filme de nus, vamos, e volve o Yalo con Sete Note en Nero, que é un Yalo, bueno, está ben, ese máis, e a partir de aquí sí comeza unha temporada nova, vale? Porque por unha parte a súa vida persoal tamén deteriorase bastante, fai a súa vida con outra muller, né? E esta muller rouba o diñeiro e o sea, fica na ruína, digamos, né? Por outro lado, a súa filla Camila ten un accidente e fica con unha discapacidade durante toda a súa vida, né? E entón, bueno, comeza a ter problemas económicos e tal. Por sorte, bueno, De Angelis, un productor italiano, pues ve a posibilidade, explotando un pouco a rivalidade que ten con Argento e tal, de bueno, apostar un pouco por él para ver si consigue igualar un pouco as cifras de Argento, ¿no? Pero, claro, nestes anos xa estamos a falar no... Finais dos 70. Digamos, onde os Yalo están no seu esplendor. Bueno, digamos que o Yalo comeza un pouco con unha lucertola con la peli de Dona. Xa había Mario Bava xa fixera inaugurara con La ragazza que sapeva troppo, e depois con outro filme do que falamos aquí, con Sei donna per l'assassino. Pero digamos que quen colle un pouco as características de Bava e as populariza será Argento con la lucertola, con Lucello dalle piume de cristal, ¿no? Sí, porque Argento é como sempre o referente, como digamos que volveu o máis famoso dos directores de Yalo. Sí, o máis exitoso tamén, no? Sí, claro. Vai estrear agora un Yalo, non? Coa súa filla. Sí, due occhiali neri. Pero eu creo que agora xa non van ter esa maxia. Bueno, agora hai todo isto neoyalo que ficou un pouco parado tamén. Ao final sí que triunfou un pouco, se pensas no terror que se fai agora. O sabe moito desa época, tanto na iluminación non diexética e tal, que é unha cousa fundamentalmente Argento, sí. Como, non sei, Asesino misterioso, Huyuni, tipo, non sei. Eu creo que, por exemplo, esta Malignan, a de James Wan, do ano pasado, creo que decían que era un Yalo, basicamente porque era un Huyuni e porque hai unhas uvas de coiro e pouco máis. Non ten, a mí non me parece un Yalo, pero vamos. Quer dizer que tampouco é que non se inspirase un pouco en Argento ou en, sabes, ese tipo de thrillers. Entón eu creo que o Yalo sí que permeou no terror actual. Vamos, a mí dá máis sensación. Eu son mazo defensor do Yalo, o sea que eu creo que o slasher ven todo aí, de feito. Sí, claramente, eu creo que claramente. Xa falaremos aquí, xa traerei e Corpo presentando Trache de Violencia Carnal ou Bahía de Sangue, que son slashers realmente, antes de existir os slashers. Bueno, en calquer caso, o ciclo do Yalo acabase xa tamén, vale? O sea que viña facendo eso xa non... O Yalo comeza a degenerar, comeza a repetirse moito e tal, non? E comeza a facer, pues, o seu ciclo de terror. Con De Angelis fai Zombie 2, fundamentalmente. Zombie 2 que bueno, segundo Fulci, el non quería facer non quería explotar o triunfo de Dawn of the Dead de Romero. Pero os produtores sí, entón lle puxeron un Zombie 2, ¿no? Sí, pero eso porque en Europa foi Argento que distribuiu, non, o filme en Europa e mudoulle o título por Zombie en vez de, bueno, Dawn of the Dead. Sí. Pero esta é diferente a esta cousa de chamarlle Zombie 2 a esta. Sí, esta é a que se traduciu en español como Nueva York bajo el terror dos zombies, ¿no? Que é un título moi simpático porque Nueva York sae 10 minutos en todo o filme. 10, igual nin 10.
Sí, é un pouco no inicio e ao final que aparecen os zombies camiñando pola ponte de Brooklyn, pero non aparece máis no Bayón. Bueno, sí, no póster, claro, o sea, hai... Sí. Pois, bueno, o caso é que este filme será como o grande éxito comercial en vida de Fulci, porque arrasou, vamos, o feito de Angelis o que quería facer é unha cousa máis cómica, menos seria, e que se sorprendeu porque realmente bueno, que a xente se asustaba con eso. Mas ten cousas maravillosas, unha loita entre un zombi e un tiburón, bueno, a famosa que foi escollida incluso por Romero como un dos momentos máis arrepiantes da historia do cinema de terror, que é a morte dunha tipa porque un zombi lle agarra a cabeza e lle espeta no ollo unha racha de madeira, ¿no? Que está rodada de tal maneira, bueno, como Fulci, ¿no? Se toma o seu tempo para chegar ali, tú dices, non, isto cortarán, será un momento, non, pouco a pouco, sabes, para que vexas todos os detalles, tal, ¿no? E bueno, o caso que foi un exitazo. E nada, pues eso, comeza a traballar con este produtor, fai xa, non sei se xa a finais dos 70 ou xa nos 80, paura nella città de morti viventi, ¿no? Que, bueno, para o produtor de Angelis quería facer unha triloxía imitando Argento. Argento tiña Suspiria, estreaba en 1981 Inferno, e teóricamente ia a estrenar a que sería la terza madre, la terza madre, creo, que se estrenaría a finais dos 90, pero que en principio ia ser unha triloxía seguida. E entón dixo bueno, pues nos vamos a facer a nosa triloxía tamén. Fulci desto para mí non é unha triloxía, na realidad filme que era que querían que fose a triloxía Gates of Hell, As portas do inferno, sí. Sí, que tiñan como nexo este libro de Avon que tamén vemos neste filme. O que tenían en común no fondo bueno, hai algún alén, hai un mundo da morte ou dos mortos ou non sei que, hai unha porta e os finais son os tres finais dos tres filmes son un pouco ambiguos, non son finais felices nin tampouco son o típico final de estratagema para facer unha continuación, ¿no? Son, bueno, como deste filme, vamos, que en realidad é bastante pesimista e tal, pero bueno, tamén é así como raro, ¿no? Pois pero ben. Sí. Bueno, pues fai que sería o primeiro, Paura na città del morti viventi, e claro, ten que facer o segundo, ¿no? Entón chegamos, digamos, a época na que fai Tu vivrai nel terrore, l'Aquila. Temos que falar tamén de Dardano Sacchetti. Quen é Dardano Sacchetti? Quen é Dardano Sacchetti? Dardano Sacchetti, colaborador habitual de Fulci, pero que ten traballado tamén con Argento e con Mario Bava. O sea, traballou con os tres grandes, ¿no? Bueno, nace en 1944 en Montenero de Bisaccia, na rexión de Molise, o sea, está perto de Roma, pero pero habería que facer un documental deste home falando dos outros tres, sí, dos outros tres botándose merda entre eles. Busca Dardano Sacchetti en YouTube e tes todos os vídeos sobre él, aí está a chicha. De feito, o que di que bueno, que Mario Bava le va a ser moi ben, o sea, a nivel persoal moi próximos e tal, e que Mario Bava simplemente pues tiña como unhas planos e tal na cabeza, pero que depois era, bueno, pues que tiña que traballar en función de co que él quería rodar, ¿no? De como quería rodar. Que Fulci era o máis profesional dos tres, o sea, era un tipo que era vamos aquí, facemos, non sei que e tal, pero que era moi difícil como persoa, era un tipo difícil de tratar. Si, eu lin que falaba cos actores a través da súa filla ou de un outro representante, non? Que non falaba directamente con eles. Dirección e tal, sí.
que ademais ya que hai unhas broncas brutais, porque se ve, ¿no? Para non pagar cos actores ou pagar cos pobres, claro, que tiña axudante de dirección. Bueno, pues e de Argento que dicía que, bueno, que igual le faces un guión, tal, todo elaborado e tal, decía, non vamos a facer eso, e tenía que sacar outro guión, ¿no? E que nada, e de Argento, bueno, Argento tamén o pon así como medio regular, porque así como que ten moito ego e moito tal, ¿no? Bueno, en calquer caso, aficionado ao terror desde cativo, este Rodano Sacchetti, dedícase ao teatro, fai xiras por Italia, toma primeiros contactos con o cinema, con xente dedicada ao cinema. El faise crítico de cinema, o sea, el comeza como crítico de cinema, e en 1969 coñece Argento, ¿no? Que está preparando o seu primeiro filme e tal, non sei. E entón, bueno, deste contacto, depois de que Argento faga Luchelo da Piuma de Cristal, dille, bueno, escríbeme o guión para o seguinte, ¿no? Entón o tipo escreve Il gatto dalle nove code, ¿no? Que o segundo na triloxía animal de Argento. Jato, Il gatto dalle nove code. Pois este traballo chama a atención de bastante xente, entre eles Bava, ¿no? E nese mesmo ano Bava contrato para facer o guión de Bahía de Sangue, ¿no? O sea que este é o guionista de Bahía de Sangue. Coñecerá Fulci sobre o ano 75 e no ano 77 fai o último diálogo que fai Fulci, bueno, o penúltimo diálogo, que Se te no dinero, ¿no? Bueno, fará tamén o guión de Shock, que é o último filme estreado de Fulci, de Bava, ¿no? E con Fulci fará Zombie 2, o sea, esta que falamos antes, Paura nella città del morti viventi, que é a primeira triloxía das Portas do Inferno, o sea, fará L'Aldilà e Tu beberai nel terrore, fai Quella vila canto il cementerio, que é a terceira parte da triloxía das Portas do Inferno, Los Guardatori de New York, que este, segundo algún, sería o último diálogo de Fulci, pero hai diverxencias sobre se sería un diálogo ou non, ¿vale? O que sigue un filme brutal, durísimo e super violento. Manhattan Baby e Il Guerrieri dell'anno 2072, ¿no? Que é como unha especie de Mad Max e tal, de Fulci. Bueno, pues este sería o guionista de L'Aldilà, co cual son colaboradores habituais, non se soportan, Rodano Sacchetti e Lucio Fulci. El traballa no guión de L'Aldilà e Tu beberai nel terrore porque Fabrizio De Angelis é quen o contrato, vale? E entón o título ven dunha discusión que tivo De Angelis con Fulci, que bueno, había un mercado internacional, o sea, o De Angelis traballaba para exportar filmes fora de Italia, que foi o éxito que tivo con Zombie 2 e tal, ¿no? E entón que tes unha idea, Fulci? Eu sí, quero unha casa que ten unha porta ao inferno. E entón De Angelis, pero bueno, a ver, non tes un título, non tes nada, non, unha porta que dá ao inferno, ¿no? E o De Angelis, pero o inferno como? Non hai zombies, hai... Non, é o inferno, é o alén, L'Aldilà. E dixo De Angelis, pois xa temos título, ¿no? E entón contratou a Sacchetti e dixo, mira, tens que facer un rollo con unha casa que dá ao inferno e vais a chamar L'Aldilà, ¿no? E entón encargolle un tratamento, ¿no? Por outro lado, sin haber un guión, sin haber nada, ¿no? encarregou a Enzo Ciotti, un artista, bueno, gráfico, non traballaba con computadores, era todo manual, que fixese un cartaz promocional. Entón o cartaz promocional que hai de L'Aldilà está feito antes de que L'Aldilà existise como tal, e que este que sae o coitelo de Escozo, sí, que é brutal o posto. Bueno, pois foi con eso e co tratamento de Sacchetti a vender o filme fora. E con outro filme, o sea, foi con 3 propostas, ¿no? E a que gañou foi esta. O sea, a xente, o sea, produtos, distribuidores alemáns, tal, non sei que, dixeron, non, L'Aldilà. E o que pasa é que os alemáns insistiron en que pero os alemáns nos mola moito Zombie 2, ten que haber zombies, ¿no?
E entón o De Angelis foi a Fulci e dicirle, mira, que tens que meter zombies aquí, non? E Fulci, no, pero que isto vai dunha casa que te dá o inferno, non? E que tens que meter zombies. Senón os alemáns non fican contentos. Entón tivo que meter os zombies que aparecen no filme. É unha exigencia dos distribuidores alemáns. Eso non estaba na idea original, non? No filme. Que, non sei, vos quedastes que fica un pouco raro, non? Pero no, como non é o único, tampouco é que... Claro. A ver, claro, eu entendo que ese momento en que se abre a porta do inferno e invade o espazo real, e claro, bueno, os mortos erguense dos cadaleitos, ¿no? E tal, bueno, non sei. Bueno, pues... a mí esa parte me molou bastante, teño que dicir. Chego ao principio como que como acusan a este artista de... bueno, de bruxería, non? E o crucifixa e tal. Esa acción de violencia é a que abre a porta, ata aí ben. E logo, pois, a Catriona MacColl herda este hotel, as 7 portas, e ata aí, bueno, ben, logo xa son cosas moi random. A ver, é como na segunda de Dawn of the Dead de Romero, non? De cando non quede espazo no inferno, tal, os mortos caminarán pola terra, tal, non sei. Pois o caso, escolle ser Luisiana como lugar para rodar ali. Primeiro porque De Angelis xa rodou filmes ali, entre eles Emanuel dá a volta ao mundo, non sei que, o sea, filme soft porn de Joe D'Amato, e como que tiñan contactos ali e tal, dixeron, mira, ali, e Fulci encantado da vida, porque Fulci ademais é un amante do jazz e da música negra e tal, pues, bueno, para unha viaxe a Nova Orleans, tipo, encantado disso, ¿no? Fulci quería a Tisa Farrow, irmá de Mia Farrow, para o papel principal, pero Tisa Farrow decidiu que non actuaba máis, o sea, que abandonaba a carreira de actriz, e entón pues, contou con Catriona MacColl, que xa traballara con el no filme anterior, no... Pero que a ela en realidade non lle interesaban este tipo de filmes, ela estaba aí porque pagaban ben. Non sei, o caso que Tisa Farrow dixo que non quería ser máis actriz, e entón como tiñan esta rapaza inglesa, Catriona MacColl e tal, pues, le ofreceron un papel e dixo, vale, ¿no? Porque ademais se levaba ben con Fulci, o sea, saían ben e tal, e tamén pensaba que bueno, que serían filmes que verían 4 gatos en Italia e que, bueno, valíalle para pagar. O sea, ela estaba horrorizada cando lía os guións, dicía, isto que estou facendo, ¿no? Con a miña vida e tal, ¿no? Pero dicía, ninguén vai saber que este filme existe, ¿no? Quen ríe agora? Catriona MacColl. Pasella igual que a mai de... Te iba a decir, sí. Que quería marcar un carro, ¿no? Bueno, pues nada, tamén Fulci quería a Stefania Casini, que era, bueno, viste Suspiria, sí, a amiga da protagonista, que morre como nun aramio de espiño, sí, nun cuarto e tal, pues quería esa muller, que tamén sabe, bueno, é unha actriz bastante coñecida, sabe en algún filme de Bertolucci, Estrategia del Raño, e sabe tamén bueno, sabe en varios filmes de tal. Ela negouse porque tiña que levar durante todos os planos as lentillas de tal, que eran unhas lentillas bastante incómodas e que te cegaban, mentre as levabas non vías nada. Entón ela dixo, mira, non traballo nestas condicións, non quero saber nada. Entón, bueno, pues contratou a Stefania Casini, que xa traballara con el un western, e bueno, ela dixo, vale, pues, vamos, lo que sexa. E bueno, para o papel de principal masculino, contouse con un actor de Nova Zelandia, creo que era, David Warbeck, que tamén colaborara con el no filme anterior, Paura na città del morte vivente, nun papel secundario. E bueno, a carreira foi o mellor que fixo se seguides a carreira deste señor, acabará facendo Karate Kimura 5 e moi así, que bueno. Hostia, Karate Kimura, tiña esquecido todo.
E bueno, este é o tipo que se parece un pouco a Jack Nicholson de Saw. Verdad que ten aire, a mí me ten lembraba tipo, tamén. Que eu creo que eso, que ao final non eran os que querían inicialmente, pero en realidade pues, principalmente os dous, tanto ela, Catriona MacColl, como David Warbeck e tal, son carismáticos, teñen charme, o sea, son unha parella que fica ben na tela, vamos. Creo que mellor que Tisha Farrow mellor que o resto dos que aparecen. Bueno, Ciencia Monreal fai un papel así como moi surreal, ¿no? E tal. Hai outro actor que... Sí, os secundarios están... Non sei se saben onde están ou... Pues outro actor que era medio coñecido era Antoine St. John, que fai de Swake, o pintor do inicio. Non del como zombie fai outro actor. Pero no inicio o que fai de tal é un rostro coñecido porque fixo un giallo, bueno, de Antonio Margheriti, creo, que se chama L'asesino è costretto a uccidere ancora, que naquele é o asesino. O sea, non é o único giallo, digo que é o asesino porque é un dos Spoiler! É un dos poucos giallos que non é un jullonito, xa ves cara ao tipo. Pero aquí nada, ten un papel, está super desaproveitado, ten un papel no inicio e non hai máis. Bueno, mola. Ese pasa. Joder. Bueno, hai que dicir que Ahora sí, estilo Psycho, non gostades do Scream. Non gostades dos secundarios, pero hai un secundario que ni sequera é actor. O señor que está limpando a xanela e que cae ao ver os ollos de Ciencia Monreale non é un actor, é Larry Rai, que é un membro da Comisión de Cinema de Luisiana, que, bueno, que chegaron ali estes italianos ali en plan como que queremos rodar aquí, bueno, sí, xa vos indico e non sei cuántos, ¿no? O tipo sabía italiano e entón foi de grande axuda porque Fulci non sabía inglés e o elenco eran todos angloparlantes, ¿no? Co cual o Larry Rai pues facía de traductor, ¿no? Conseguiu que se comunicasen entre eles e tal. E entón, bueno, pues Fulci ficou tan grato, ¿no? a este señor que nomeou, non sei se axudante de dirección, non sei que, aparece nos créditos e deulle un pequeno papel, ¿no? Bueno, nada, moi breve, porque, bueno, tipo non era actor, ¿no? Sí, bueno, está bien. Bueno, pues esto sería un pouco como se chega, ¿no? De que vai Laldilá. Bueno, a ver, de que vai sinxelo o complexo é o como e o porqué. Sí, bueno, digamos que está o personaxe este de Catriona MacColl que fai de Lisa e que herda un hotel en Luisiana. E ese hotel contén unha das portas do inferno. Eso, e xa está. Eso é a sinopse. Hostia, aparte, ademais, Lin, que como Nova Orleans está por debaixo do nivel do mar, ninguna casa ali ten... Sí, porque se inundaría, ¿no? Que claro, é basicamente o que pasa. Sí, pero bueno, que ninguna casa ten... Supose que está inundado por un escape de... Bueno, de algún tipo de tubería. Por eso vai aí o fontaneiro. Yo o encanador. Co seu piti. Bueno, non acaba moi ben. Bueno, un pouco o que dicíades antes, ¿no? Que o filme dá a sensación por veces de que é unha sucesión de sketches gores, ¿no? Enfiados un pouco nunha liña narrativa un pouco fraca ou errática, ¿no? Sí. A ver, hai unha recreación nos momentos así máis sanguinarios, non? E a veces penso que decir, a veces non mostrar tamén está ben. E aquí hai un abuso de mostrar. Ahora, unha vez mostras como está feito, bueno, claro, o que digamos, ¿no? O tema artesanal e tal, a rasa está genial. Sí, de algún modo é su... bueno, é o estilo de Fulci tamén, o sea, comentaba ya él antes, ¿no? A Miguel que
que vira eso de Senchi hoxe, na policía de cine. E sendo un drama histórico, pues, hai uns retratos da violencia que disto que Fulci, vale? Bueno, é a obsesión polos ollos. Sí, sí, bueno, segundo Fulci Talks, él dicía que o asociaba a pérdida da razón, ¿no? A pérdida da racionalidade aos dadaístas, non sei que. Bueno, Fulci ten moita tontería con eso. Sí, pero independiente de levar o seu arte a sí, moi grandilocuente. Independentemente diso tamén ten uns primeiros planos longuísimos como eso, intentando recrear ese suspense, digamos esa sensación de perigo, ese sentimento que poden ter as personaxes diante dese perigo. Entón enfocan moito tempo as caras para que te transmitan eses... Que eu creo que, mira, aquí hai unha cuestión e por eso creo que cada vez, por eso gosto máis deste filme cada vez que vexo, que non sei onde era hai pouco, non? Aplicado á literatura, pero que se pensas no cinema podría aplicarse tamén o terror, non é tanto sobre o que vai o filme ou cal é a materia, cal é o subtexto o que haxe tal, é como se explica. Claro. Entón, isto é directamente un como, se explica da igual. Hai zombies, hai arañas que te matan, hai forzas do alén, hai un inferno debaixo da casa desta señora. Nada ten sentido, sabes? Pero é como está rodado todo de alguma maneira. No caso de Fulci se centra eso moito na morte violenta e parándose, ¿no? Como para torturar un pouco do espectador, ¿no? Agora vas ver como estes se saen os ollos das tal ou como este o devoran as arañas, pero pouco a pouco, ¿no? Pouco a pouco, que tú vexas como se chegan, como non sei que, hai como unha especie de recrearse nese tal, porque, bueno, o concepto de terror tamén que ten Fulci é como fai, ¿no? No caso dos ollos, aparte bueno, das graves lesións oculares que se producen e tal, hai o tema da cegueira, ¿no? Que bueno, que está como moi presente, ¿no? Incluso tamén, cando non hai cegueira, cando non hai tal, hai isto que será moi característico de Fulci, que é o zoom rápido aos ollos do personaxe cando está en tensión, así, ¿no? Zoom rapidísimo, cara aos ollos, ¿no? Que é algo que parece así como moi bruto e moi tal, pero algo que copiou Tarantino, por exemplo. Feito Fulci, en vida, e xa va a ser que Tarantino que lle copiaba, ¿no? O mellor que Tarantino di que sí. Sí, a é fan de Fulci. De Fulci foi todo este filme. Sí, porque foi el quen estreou, non, o filme nos Estados Unidos. Xa nos estrenou a versión íntegra tal e como quería Fulci, até que Tarantino recuperou, non? Entón, bueno, pues hai como esa asociación cos ollos e tal. Eu creo que aquí tamén cumpre un pouco a función. Si vamos, por exemplo, a Lovecraft, ¿no? Que cando tú ves o terror do incomprensible, do non sei que, eventualmente chegas á locura e non sei cuantos, ¿no? Aquí en vez de representarlo coa locura, representando coa cegueira. Tú ves o terror, o além, non sei que, e ficas cego, ¿no? Que é o que lle pasa a Emily, a personaxe de Ciencia Monreal. Vale, que eu costábame, bueno, explicar esa personaxe cega que estaba aí, que sabía máis que o resto, e que era un pouco unha guía de... Sí, a todo isto vamos a facer spoilers aquí a ver, é un filme de 1981, creo que se pode procurar por aí, se pode ver, ¿eh? Spoilers sempre. A ver, Ciencia Monreal, hai un momento. O sea, ela está todo o tempo intentando avisar a Lisa de que se desfaga do hotel, de que non fica ali e tal, porque ela sabe o que se coce, ¿no? De feito, vémola no inicio, temos que falar do inicio, como está lendo o libro de Avon, ¿no? E fica cega, veo mal e tal, ¿no? Claro, que eu pensaba que ficara cega por o lume que sae do... Unha metáfora eso. Pero claro, pensei, bueno, pero claro, o transcurrir do filme saben que non tiña que ver. Bueno, pues ela veo mal e de feito o que te dan a entender é que ela sabe o que pasa porque ela estivo no alén. De algún modo saiu dali. Pero estivo no alén porque hai un momento no cual ela directamente lle diga a Lisa, mira, aí estaba alén aquí, ¿no? Está e a outra dicindo, no, que me estás contando, ¿no? E cando chega a casa é cando é atacada polos
os zombies, o tal. Sí, ademais é como que non é atacada de todo, é como se foran a buscar, non? Para levala onde para levala de pertence. volta a Olen, porque ela di, non lle dixen nada, non? Algo así. O sea, ela está fora, pero de algún modo violou unha norma que era a partir a avisa sobre... Sí, de feito a protagonista di, sí, esta que vive aí e tal, e o doutor, non? Di, pues eu coñezo aquí a todo Kiski e aí non vive ninguén aí, non? Sí, porque pertence a Olen, a Emily. Comprendo. Todo ten máis sentido ao final. Sí, ao final vai ter un guión curradísimo. De feito, o morre, de un modo... Emily, dunha maneira moito similar a unha morte que se dá en Suspiria, que hai un ceo que tamén é atacado polo seu propio can guía, non? Pois aquí o que ten a entender, bueno, o que ten a entender non, que ves o can arrancado de pescozo e as orellas que non hai é mordido por un zombi. Non hai gatos guía, verdade? Non valen para iso. Joder, eso sería pobres cegos. Por eso, imagínate, si es cego, píllate un can, sabes? Digo, aquí continúa o concurso. Pois nada, ademais aquí é como ela non pode ver porque veo o Olen, ¿no? Pero ademais non pode falar porque o can lle arranca a gorxa e non pode ouvir porque lle arranca as orellas. O sea, para non vexes o mal, non fales do mal e non vexes o mal. Hostia, pero que é un pastor que leva os seus rebaños cara ao Olen. Estou pa má cabeza pero este é un peliculón entón. ¿Qué? Pois nada, bueno, a todo isto, o inicio que non falamos, hai como unha especie de prólogo no cual vemos como, bueno, no hotel no que se desenvolverá a parte da historia, hai un pintor chamado Schweik, que está pintando o Olen, está pintando tal, e que, bueno, pues interrumpido por unha turba de garrulos, sí, de enfurecidos e tal. A min dame moitísima pena ese momento de antes de que sabes que o van a reventar. Logo, sí, cando comezan a... unha turba de homes con antorchas non vos lembro outro filme de que van a justiciar con antorchas de Candyman, sí, non sei se vexe un paperino. O sea, quero dicir, matan o tipo dunha maneira moito semellante, con cadeas, ¿no? E que arranca pedazos de pel e non sei que. E son unha panda de white trash, sabes, de tal. Bueno, eso non aparece no guión, ¿no? Eso foi, Fulci chegou estaba ali na casa esta, ¿no? Do departamento de Luisiana, non sei que. E había perto había un lago e tal, hostia, se facemos isto e todos, ¿para qué, no? Pues nada. Improvisaron aí a movida e nada, e montaron ese inicio que está moi ben, además está grabado así, ten unha fotografía con un ton sepia super raro e tal, ten o ano 1927 como tal, que é o ano no que nace Lucio Fulci e ten un símbolo malévolo que se vai repetir durante todo o filme. Vos sabedes de onde ven ese símbolo? Que significa? Que significa? Ese símbolo foi unha tatuaxe que se fixo Antonella Fulci, a filla rebelde de Lucio Fulci, que Lucio Fulci detestaba, esta merda que te fixeche, non sei que, non? E entón, bueno, pues un día que estaba non sei, co produtor así na casa, non? Que estaban discutindo sobre o enredo, Antonella, ven pa aquí, non? Entón era, que raro, non? O meu pai sempre que quere que o deixe, non? Ali só traballando, non sei quantos, non? Aquí, enséñale esa merda que te fixeste no pulso, sabes? Para... E entón mostra a tatuaxe, non? E, a ver se te podes largar. E nada, meteron un símbolo ese como... non significa nada, ¿sabes? Significa porta do inferno, pero ese foi o digamos, o interpretación posterior. Non é un símbolo que quitasen de outro lugar e tal, non é como, por exemplo, o libro de Avon, que sí que ten unha historia, non? Non sei se sabedes, bueno, o libro de Avon, un libro ficticio que inventou un tal Clark Ashton Smith, señor que colaborou nos mitos de Cthulhu, non sei, Cthulhu. O chulo. E que o propio Lovecraft mete en algún relato seu. E nada, bueno, pues esto probablemente venía de Sacchetti, ¿no? Que era un flipado de terror e tal.
dixo, vamos meter o libro de aí. E bueno, este libro pues, ten relación con eso, con todo o mal que se encerra nese hotel, ¿no? De Luisiana. Que máis hai que comentar desto? Sí, bueno, tamén o link que Fulci intentaba homenaxear a un poeta do movimento surrealista do século XX chamado Antonin Artaud. Sí, eu de feito conseguí ler a entrevista na que di que se inspira en Artaud, pero tamén li unha entrevista, un prólogo que fai Antonella Fulci, a filla rebelde de Lucio Fulci, na que di que bueno, que o seu pai estaba sempre fastidiado, ¿no? con a crítica e con os xornalistas, ¿no? Que intentaban un pouco despreciar un pouco o seu traballo, ¿no? E entón como que houve un xornalista que lle preguntou, bueno, este filme non ten moita coherencia, ¿no? E tal. Foi así para safar, dixo. E dixo, mira, tampouco ten coherencia os poemas de Antonin Artaud, ¿no? O Teatro da Crueldade e tal, ¿no? Eu que quería facer un filme total, non sei que, non sei cuantos, ¿no? E Antonella Fulci estaba escarallando con eso. Decía, bueno, isto foi o que dixo mo pai para, sabes, esto non sabes nada, ignorante xornalista, sabes? Pero que non, ela, por exemplo, non cree que o sea, un xenio do regate. De todos modos, sí que hai unhas influencias moi claras, por exemplo, de Suspiria. Bueno, o terror que se fai en L'Aldilà ten tan pouco sentido como Suspiria, se o pensas ben. Pois Suspiria non ten moita lógica tampouco, ¿no? Mas unha lógica onírica, no que pasan cousas, non sabes por qué. En plan, o mal te pode vir desde calquer sitio e como non estás nun universo lógico, estás indefenso, digamos, ante o que pode pasar na narración, ¿no? O can, a morte de Emily, está copiada de Suspiria. De feito, dícese que foi un pouco a rivalidade de Argento-Fulci foi que como Argento facía de Inferno, que ten unha sinopse, o sea, ten unha premisa moi parecida con L'Aldilà, como que Fulci quería facer o mesmo, só que mellor. Entón isto sería a resposta de Fulci a Inferno, ¿no? E que máis, non sei. Din que hai algunha, non lle vexo moita, únicamente no do cuarto este 36, que hai algunha referencia ao Resplandor, ¿no? Que Fulci, polo que se ve, lle molaba a Stephen King. Sí, bueno, un hotel que é maldito, ou si unha habitación concreto onde mataron a... Pero, sí. Bueno, non sei. E que máis? Eu link na parte das arañas había un pequeno corte dese momento que saía no filme de Spider-Man de Sam Raimi, que non é de 2002. Sí, porque un dos que traballaba en Greenhouse Releasing, non sei que, foron os que acabaron recuperando un pouco L'Aldilà, e tu beberás no terror. Foi un dos que editou... Meteu así unha homenaxe. Bueno, que vos pareceu a escena? Arañas? Bueno, as tarántulas. Sí, a ver, unhas tarántulas non mastican, non son mordedoras. Ni fan o ruido que fan. Exacto, bueno, despedazando a presa e en vez de echala. Partimos da idea de que un mundo fora de toda lógica. Sí, pero ademais a escena é longuísima. Sí, e super desagradable, a pesar de que se ve o truco. Sí, bueno, hai algunha das arañas que sabes cales son de verdade, porque hai algunha de verdade, pero sabes cales non. Sí, as que non moven as patas, básicamente. Pero a pesar de eso, o truco é desagradable la muerte. Sí, que sí. Ademais, claro, o tipo xa según sube aí a buscar o libro, non diste, vai caer seguro, non? Aquí todo Dios está palmando. E claro, cae, leva ostión, pero claro, quedas flipando porque diste, e de onde carallo saen estas tarántulas aquí na... Claro. Onírico todo. De todo onírico, claro. Era todo isto o bibliotecario de Fulci. Fai un cameo e fai o bibliotecario. Isto é bastante frecuente. Normalmente se aparece un médico, aparece algún tipo de figura de autoridade nos filmes de Fulci. Fulci acostuma a aparecer como él, vamos. Non é un mendigo ese. E logo na escena do alén, que é certo eso de que chegaremos ao final eso, porque é brutal. Hostia, pero eso é fortísimo. A ver, temos basicamente que todo o mundo que ten contacto co alén
digamos, con esa forza que está no hotel, pues acaba desmembrado de algún modo, ¿no? Lisa desoube as advertencias de Emily, incluso as numerosas mortes que se producen no seu hotel, até que, bueno, ela ten visións do pintor crucificado, bueno, pasan cosas raras na casa e ela di, bueno, igual sí que hai algo chungo, ¿no? O problema é que o amigo, porque é unha especie de interese romántico, non se materializa nunca, que o doctor John McCabe, ¿no? Pues como bon científico, pues non se cree nada, ¿no? No, estás moi cansada, tal, unha típica historia, ¿no? Sí, estaba en ese momento de desconfianza e cara a ela, ¿no? Hostia, estás vacilando. De todas maneiras, quen acaba descubrindo o libro de Avon, ¿no? Cando vai verificar que non existe tal Emily na casa destas das palmeiras e tal. Bueno, de caso, vai con ela e mira que encontrei o libro de Avon, ¿no? E comezan a sair zombies por todas partes e nada, eso está. E entón se dá como unha secuencia longuísima na que salen da casa, na que os zombies ocupan o hotel, eles van ao hospital. E comezan a sair zombies de todas partes, e todo isto encontran unha cativa que era a filla de Joe o encanador, vale? Que non só tivo que soportar a morte da súa nai, do seu pai, como ver a súa mai derretíndose baixo un tarro de ácido, que incluso se caiu un cadáver encima. E nada, o que non saben Lisa e o doctor John McCabe é que esta cativa que se chama Jill no filme, a actriz chamase María Pía Marsala, tivo contacto coa lei. E entón, pois, é unha deles, claro, pertence a outro mundo. Pero a mí me flipa que ti entras, bueno, ves, xa estás aí fastidiada, non? Porque, bueno, morreu o teu pai e tal. Eres testigo de como morre a túa nai de un xeito horripilante. Joder, e quedas super ben feito, además. Sí, guai. Ben feito, pero creo que o que teño problema é igual que ha sido coa interpretación. É dicir, era un boneco e comeza a caer ya. Sí, pero un boneco feito como, ademais era como moi elaborado, ¿no? Porque tiña como dúas capas, unha de... Sí, claro, que caía, é dicir, que cambiaba de cor, ou, bueno, esa capa do que chegaba. Está moi ben feito, por suposto, pero refírome que ti cas aí comeza a caer ácido e apartas. A ver, polo menos non te quedas morta, No. Ela foi atacada en algún momento por... Pero ela estaba a gritar, ¿no? A quen? Gritando. No. A Nai. Sí, a Nai. Sí. A Nai estaba gritando, a Nai grita que cando entra a cativa. Claro, e a cativa entra porque algo chama a atención e queda ali mirando. E a Mai xa está tirada no chan, sabes? Claro, pero ti ves que a túa nai está caendo ácido. Sí, vale, seguinte argumento. E te quedas aí... Ese bote era como moito de medio litro e caenlle. Dice, vou deixar este bote aberto con ácido aquí en riba da estantería. E caenlle por lo menos 50 litros. Ela queda ali mirando como se desfai a súa nai... Non, até que o ácido está a piques de chegar aos seus pés e cando dice, hostia, vou facer algo. Imagínate o trauma, ¿sabes? Non é que vexes morrer a tua nai, máis que ves a tua mai desfacerse. A ver, xa, entendo que diste, vale, pois quedou paralizada ou que seña, pero me pasa tamén que é moi interesante, non? Que din, co hotel viñan a esta señora co seu fillo que ves que ten un problema de jonquismo ou algo, non? Bueno, creo que máis de... Alguna adicción... Bueno, pois a mí me parece que hai algo aí, unha adicción. De feito, me dá a sensación de que cando entra o ben na habitación pensa que está ali a roubar ou algo, non? A revolver. Sí. Entón, claro, a nai dese rapaz, cando se atapa co fontaneiro, ali feito un cirio, botando merda pola boca morto, e se queda ali observando, simplemente, non? É como, hostia, diste, se me dis que é unha presencia que se justifica máis adiante, fantasmal tamén, non? Pero que logo palma. Sí. Ademais palma con unha cena de ollos tamén. Sí, como, vale, pero entón esta estaba na suposta realidade, hostia.
Bueno, é que eses personaxes non reaccionou, non? Entón digo... Funcionan un pouco como... Son personaxes misteriosos e tal. E tú dices, estes terán algún tipo de relación co misterio que guarda do hotel? Claro. Pero que non o teñen, porque son víctimas do... Claro, por eso entón digo, entón me sorprende que non se leve unha impresión mínima cando ve o tipo coa cara desfeita ali botando merda pola boca. Non sei, é que teño ese problema con certas actuacións no filme. Que, por certo, a morte de Marfa, que como se chama esta muller, interpretada por Verónica Lazar, brutal. O sea, por favor. Esa é o Bob encanador da bañeira. Sí, que a bañeira está, sí, non sei, parece licor café. Sí, en plan, xa hai que ter estómago para meter aí o brazo para sacar eses pelos, por favor. Ponte unha luva de plástico. Nada, aí. Aparece yo e, joder, esa escena dun montón. Pues era moitísimo. Sí. E tú sabes como vai acabar eso, sabes? Sí, xa comezas a ver no fondo esa punta que o prego onde foi crucificado o pintor. Sí. E isto, bueno, aí vas, Marta. Sí, pero claro, non me esperaba que saíse o globo ocular. Nada, si sobrevive, nada, vai quedar para vender cupóns. Que furou todo o cráneo. Sí, nada. Pero bueno, é o único momento no que reacciona un pouquiño. Bueno, tampouco tanto. Logo o fillo que xa non volve a aparecer tampouco, non? Si, eu esquecín. Si o fillo desaparece do mapa. O único listo. Fui procurar drogas nunca máis. Pois nada, bueno, pues o clima é eso, no hospital onde ademais vemos a morte do compañeiro de traballo, do Dr. McCabe. Preciosa, reventan a xanela e se lle clavan todos. Hostia, sí, brutal. E nada, é un revólver con balas infinitas, sí. Como... Bueno, hai momentos no que o cargan, que de feito hai pero isto que ten un tambor para 6 balas ou así, hostia, pega. Sabes que hai un erro de Raccord. No, de Raccord. Hai un erro. Cando eles pensan que Jill, cando eles pensan que Jill non é do Alén, que é unha nena normal, están fuxindo os tres, ¿no? Entón métense no elevador. Entón Catriona MacColl abraza a Jill, ¿no? E o tipo aproveita para carregar a pistola. Pero como tipo, por lo que se ve, o actor o David Warbeck, era brincallón e tal, ¿no? Colleu a bala e aí a meter polo cano polo tal, ¿no? E entón Catriona MacColl ve o detalle, ¿no? E se comeza a partir o cu, ¿no? E eso aparece. Sí. Xusto cando se está pechando a porta ves que Catriona MacColl fai, sabes? E sorri. Non te repare. E iso aparece. Esa é outra, que van xuntos ao hospital e hai un momento que o deixa tangado a él, que ela se mete aí, pecha a porta e como, ti aí te quedas. Na morgue. Sí. Que como, hostia, pero non podías agardar por él, muller. Para min tamén, sí. Bueno, unha das escenas de cando ábrese a porta do elevador, el apunta hacia unha esquina do elevador e non hai ninguén, logo volve a cambiar o plano e apunta a outra esquina do elevador, están elas dous e el vese a súa cara de suspira como menos mal. Pero claro, é que estamos a falar dun metro de elevador. Con unha visual rápida. Se volvera, cando ves o filme outra vez, hai de contar os tiros que pega aí, porque que son, para min eso 20.000 disparos. De vergoña, en plan, pero non sabes que están a palmar cando lles das na cabeza, porque segues a dar nos bolsillos, nos petos. E le dan a cabeza os zombies apenas pasa nada e cando lle dispara a cría cega, hostia, reventa. Brutal esa cena. Sí, moi impactante. A todo isto Jill, claro, non Jill esperaba. Mostra que pertence a outro mundo, ao Alén,
e porque ten os ollos de cega, non? E amarelos. E entón agarra a Catriona McCall pola cabeza e colle tipo ¡puma! Que revinta a cabeza. Sí, no, é moi impactante. Ya eu pensaba que ian loitar para volver a traer de volta a rapaz e tal. Non. É dicir, ainda así é unha parte do filme que máis me molou. Pois eso está por exixencias do guión, o sea, por exixencias dos alemáns. No, eu o dos tiros estaba a tapar os ollos, en plan, esto dame vergoña ya. No. Por favor. Bueno, vamos ao final. E entón entramos a explicar que pasa aquí. A ver, no guión original, a todo isto, Fulci a rodar co tratamento de 6 páxinas. Cando entrevistaron, decía que, total, o guión de Sacchetti eran 4 páxinas e tal, non sei que, non? Eso é mentira, o guión de Sacchetti ten como 120 e pico páxinas, creo que ten un guión normal de... Claro. Claro, o que pasa que Fulci, como que pasou de... Bueno, xa meteu unha introducción que non tiña, foi improvisando, a maior parte de cousas foi máis improvisando durante a rodaxe, non? E o final de Sacchetti era nun parque de atraccións. Lisa e o Dr. McCabe chegaban a un parque de atraccións onde nas atraccións estaban montados mortos. Era como... Sacchetti quería facer como darlle un ton existencialista ao filme. Quería que o filme expresase a maldición que nacer para morrer. Ese tipo de historias, non? E entón quería que chegasen a un parque de atraccións que como unha celebración da vida, pero que a xente que estivese ali estivese morta, non? E entón como que eles fican sorprendidos non sei que e en un plano distante do parque de atraccións apagan as luces, non? E entón iso é o fin, non? Bueno. Problema, isto deixaron para o final, e cando xa estaban en Roma, cando volveron en Roma para rodar os interiores e tal, non? E non había diñeiro para ir a un parque de atraccións e rodar a un parque de atraccións, así que o final está improvisado. O final tiñan o estudio de Paolis, non? Que ali, bueno, pues eran os típicos estudos de cinema que graban pues eso, interiores, tal, non sei que, non tiñan unha nave que estaba rodáranse nas semanas anteriores, rodáranse varios filmes, estaba chea de merda. E entón Fulci dixo, aquí, el Aldilá, non? Aquí. E entón non vai sair agora quen é o señor que se ocupa da fotografía de Fulci, que, o sea, prácticamente Sergio Salvati, ¿no? Que traballou moitas veces con él, dixo, isto é Aldilá, non sei como facer el Aldilá aquí, ¿no? E entón colleu e digo, pues, había como uns camións con terra, non sei que fora do estudio, e vamos tirar a terra aquí, vamos facer como que hai terra e non sei quanto, ¿no? Entón tiraron a terra e tal, e bueno, pues quedou todo así como máis terqueira, ¿no? Todo con terra e con area e con tal, máis o pó e o talco e non sei que había das rodaxes anteriores, ¿no? E con xente. No, o sea, xente ve depois. A cuestión é que nada, que o tipo estaba dicindo, bueno, pues non vexo isto, ¿no? Total, que digo, bueno, vou traballar coa iluminación, non sei que, entón comezou a meter focos, ¿no? Nos días anteriores a rodaxe, e o momento que fechan a nave e a calor dos focos derrete o sea, o efecto químico que se produce co talco, a humidade da terra e non sei que, fai como unha néboa, ¿no? E eu tipo, vete. E entón colleu e dixo, mañá fechamos todo isto, regamos toda esta porquería que hai por aquí e deixamos os focos durante 2 horas, 3 horas antes da rodaxe a ver que pasa. E pasa que se xera un ambiente nebuloso, que guai, que mola, pero que foi por acaso, o sea, eso foi un descubrimento accidental, ¿no? E entón, xa para completar o rollo, xa, bueno, estaría ben que huese uns mortos, non sei que, non temos máis dinheiro para... Isto é durísimo. Sí, non temos máis dinheiro para extras nin para nada, o sea, estamos xa no límite, non? E entón, bueno, pues foron procurando a todos os mendigos que había por ali e lles pagaban con alcohol e con tabaco e con tal. E entón os tipos, nada, os tipos encantados da vida. Dixen, que teño que ir aí zapatearme no chan. En pelotas, ademais. Claro.
E temos un final que é, na miña opinión, un dos mellores finais da historia da película. A ver, eu estou a tope cos finais que acaban chungo. Bueno, xa cando baixan polas escaleiras e aparecen no hotel, é como, hostia, que pasa aquí, non? Ao final están no alén do cadro do tipo, non? Ese momento que se dan a volta, son conscientes de que están aí e se ponen os ollos en branco, non? E a expresión de él, non? Me parece brutal, o sea, de terror total. E tú viverás en Alterroy. Sí, bueno, a expresión de él me flipou. E xa cando entra a música aí, non? E remata así, me pareceu pues, estupendo o final, vamos. Sí, no, ao final... Sí, dá moi mal rollo, está guai. É como eso... non hai máis alá, non hai laldilá, é dicir, desaparecen, terminan por desaparecer entre esa néboa. Para un lado é o mesmo, para outro tamén. De todos modos, o que te dan a entender, non sei, no mínimo interpretei eso, non? Hai nalgún momento que eles xa están mortos, non? O sea, eles matan zombies e tal, da igual, eles xa están mortos, non? Porque de feito xa están nun universo no que non se cumplen o plano da lógica. E aí balas infinitas varias veces. Tienes unha explicación para estas balas infinitas? Vale. Película. Pero sí, porque xa o feito de que les baixen as escaleiras aparezan no tal, aí xa non está funcionando a lógica da xeografía nin da tal. Sí, é como o típico pesadelo, non? Sí, claro, que tes pola noite que estás nun lugar doblas a esquina estás noutro completamente distinto xa, non? Xa misturas cousas, claro. O sea, sí, o tema aí penso que o asunto onírico está moi... Sí, claro, pero moi ben feito. Eu nese momento xa que nin reparei, eu foi pensar, veña, vale, sen problema, xa non pido explicacións de nada, está aí, pareceme ben e tal, pero claro, que xa houve un momento que non sabía exactamente que querían contarme, xa dende facía unha hora prácticamente. Bueno, xa vos digo, a expresión final de él me dá unha lástima, pero total, o sea, está brutal o tipo. Sí, o tipo, sí, ademais, porque ela fica máis ou menos igual, fica cega, pero fica... Pero o tipo ten unha expresión de hostia, la cagamos. Sí, de como me liaron. Mas que era o tipo máis... Bueno, que era como a representación da racionalidade, no filme. No, isto non pode pasar, isto non dá, non? Sí, de... E ademais, bueno, é un pouco que comentabas tú, Churi, o a parte do final, ¿no? Como está concebido, o acompañamento que supón a tría sonora que leva, digamos. Sí. A tría sonora é dun compositor que se chama Fabio Frizzi, que traballou con Fulci en varias ocasións. De feito, penso que fai tamén a tría sonora de Zombie 2 e de esta de Paura na città dei morti viventi. Pero, o sea, esta para mí é a tría sonora de él. O sea, esta é a tal, que non foi entendida no seu momento, ¿no? No seu momento dicía que era, esa crítica dicía que era demasiado pomposa. Sí, eu lin críticas sobre o filme e puñan mal a música. Hostia, a mí me a música é moi salvable, a música está moi ben. Sí, me molou, no final é apoteósico. Sí, a música é do bo da peli, en realidade. Pois na tía sonora o Fabio Frizzi, por unha parte, o tema este de cando aparece Emily e tal, ¿no? Que con un piano e tal, ¿no? Isto é que o piano justamente que se grava, ¿no? No cuarto de Emily, un piano que tienen ali para facer de decoración en filmes e non sei que, ¿no? Entón puxeron o piano aí e Fulci xa encargar, ¿no? Facer a tía sonora, tocado aí para que poñamos a cega e tal, ¿no? E todo tipo non está afinado, non está, ¿no? Claro, digo, ping,
pim, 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 ¿no? E Fulci, cuesto, bravo, ¿no? E entón esa é a peza que ficou como parte da trilha sonora. E depois para outra o que quería polo visto, ¿no? A intención era afastalo do que se facía nas tiras sonoras do terror do momento, ¿no? Era como destacarse de algún modo, ¿no? E entón en vez de facer pues, algo con sintetizadores ou facer algo tipo máis o que facía Morricone ou que facía Goblin, ¿no? Con Argento ou así, inspirarse, digamos, nun tema de ópera máis clásico que falase de bueno, pues Valén, ¿no? E entón encontrou como unha peza medieval, non sei cuantos, ¿no? Que hai un momento no que cantan, ¿no? Din unhas cousas en latín, ¿no? E cando aparecerá a fera, e cando nos cubrirá a oscuridade, non sei que, ¿no? En latín. E entón digo, pues, vou meter un coro, vai cantar isto, ¿no? Como non temos diñeiro para contratar unha orquesta, vou pillar unha especie de cousa que facían, unha especie de órgano, non sei que lle podías meter sons grabados de tal. Entón, como se tiveses unha orquesta, non tiñas orquesta, tiñas un piano, ¿no? E fixo así. E o sea, leva todo o ton do filme, vamos, os italianos son moi bons para ese tipo de historias, opereta, non sei que, ¿no? Si, ese instrumento eu utilizaba moitísimo, non recordo agora como é o seu nome, pero sí que digamos que cada tecla ten unha cinta grabada, e ti ao pulsar soaba ese son, non podía non, é dicir, podías combinar nun modo infinito prácticamente. Tamén estes sons de, digamos, de música de terror con arpesios de ti. Normalmente isto faise porque teñen unhas correlacións as notas entre elas. Para facer un arpexio ti colles un acorde que son 3 ou máis notas e as vas tocando sucesivamente. Nestas pelis de terror o que fan é saírse diso para que unha das notas, ¿no? Sí, claro, que non sexa o que esperas. Entón fai ese efecto que é o que se usa para nas pelis de terror. É moi interesante o tema. Sí, este quería darlle un toque como máis clásico tamén, porque, bueno, hai que pensar que o 81 é, por exemplo, tamén un ano antes Fai de decir, por exemplo, ¿no? que aparte de, bueno, certo acompañamento musical de momentos, é basicamente entón que tipo non quería facer como non quería facer como ruidos, o sea, non quería basearlo todo en ruidos, en non sei que, ¿no? Non quería facer un acompañamento musical. E sí, pero nesta peli o son tamén cando hai unha acción así aparte é que non sei se porque saturan moitísimo as voces ou porque meten algo de fondo, pero é como que hai un escándalo xigantesco cando hai unha acción e logo calmase todo. Pero é que non só é unha tipa gritando, aquí hai máis cousas detrás. Sí. É como algo que claro, é moi opresivo, digamos, é moi... Sí, moi... Eu creo que tamén é eso, un pouco que decían de Argento, podes aplicar un pouco aquí a Fulci, nun sentido un pouco diferente, ¿no? Porque a ver, ambos teñen elementos exagerados de ópera, de non sei que, o único que Argento xa o leva máis tamén un plano estético, ¿no? De luces, de non sei que, de arquitectura sofisticada, de tal, e Fulci é menos eso, máis está máis centrado na visceralidade, nos ollos, sí, en nos planos, no sí, tal, e non tanto en os fogos de artificio, ¿no? E non sei, pero ten esa mesma exageración, esa mesma enerxía, ¿no? Esa mesma non sei, eso, a verdade é que a ti é sonora de, para min pegalle moitísimo o filme e ademais contribúe moito a elevalo, ¿no? Que máis hai que falar desto? Bueno, o filme está prácticamente explicado, ¿eh? O sea, non hai está máis ou menos explicado dentro do que se pode explicar. Sí, porque, bueno, eso, a narración é un pouco caótica e tal. De feito, hai escenas que non teñen ningún tipo de función narrativa, que simplemente é unha cuestión estética e tal. Sí. Por exemplo, do restaurante, cando está Lisa con o Dr. McKay, que hai unha banda de jazz tocando atrás e non sei que. Eso queda moi bonito, ¿eh?
pero non ten ninguna función no enredo, ¿no? Simplemente explicar, bueno, se están coñecendo a Lisa e o doutor, punto, non é máis. Xa a relación da amizade que naceu, que, bueno, vai axudala por, bueno, tamén el parece que ten curiosidade, pero non ten... Sí, él está así, plan... Pero... Esta nova na cidade e tal, ¿no? Oye, facer de guía, se ya. Pois, joder, pero esa escena que non ten ningún tipo de relevancia está rodada con super gosto, ¿no? En plan, xoga aí con... Que eso tamén outro dos detalles que vai facer moito Fulci, ¿no? O tema do segundo e o primeiro plano, sabes, como fan accións no segundo plano e no primeiro, daí mudando dun a outro. Non sei, o encontro entre Lisa e Emily non ten puto sentido, ¿no? Pero é precioso, ¿no? Sí, está moi guai. É precioso. E iso tampouco aparecía no guión. O sea, se encontraba en algún momento, pero non así. O que pasa é que Fulci, para ir a traballar, pasaba por esa estrada todos os días e isto aquí hai algo. Isto ten que aparecer no meu filme. E... Sí, aparte tamén ten ese toque onírico de un camiño a... É supersimétrico. No que non hai nada, non? É pois, un punto de encontro... Sí. Supersimétrico, a cega está no medio da estrada. Sí. Sí, está moi guai. Aparte pasa dun momento así un pouco lúgubre, non? A este momento que diste, o sea, toda esta claridade, non? A estrada e tal. Sí. Bueno, pues isto foi un pouco todas as circunstancias de Tu viverá en el terror e l'aldilá. Que pasou con este filme? Pues pasaron moitas cousas e negativas todas. Moita censura, non? Porque no Reino Unido foi directamente aos videonastics, né? Es como sempre. Non é a única que Fulci ten nos videonastics, Que máis? En Estados Unidos foi mutilada, né? Este non sei como Seven Doors of Hell. Lucio Fulci foi renomeado como Lucien Fulware ou non sei que, mudaron os nomes para facerlos como máis americanos, non? Cortaronlle minutos, probablemente en algunhas escenas máis explícitas, pues foron das arañas, seguro. Dos ollos. Bueno, un desastre. O sea, destruyeron un pouco o filme. A crítica non tivo piedade. Roger Ebert dixo que era un dos filmes máis odiados por sí. Pero dende cando fai críticas este home? Toda a puñetera vida. Sí, non? Sí, pero eu creo que este non sei se estive implicado en... que isto me fai moita gracia. Hai que facer un biopic deste home. Sí, porque este eu creo que estive implicado en algún... non sei se en algunha secuencia de Vixen ou así. O sea, bueno, a todas por así elegante cos filmes de Lucio Fulci depois da atrapallada inmunda que fas tú, sabes? Pero bueno, en fin, cruzada de Roger Ebert contra o terror, ¿no? Tarkovsky, por lo que se ve, dixo que era un lixo inmundo. Que isto, bueno, a ver, Tarkovsky, si todos os filmes teñen que ser como os filmes de Tarkovsky, eu igual non son tan aficionado ao cinema tampouco, sabes? Porque, quer dicir, Tarkovsky ten unha calidade que non vou cuestionar. Porque, quer dicir, non me levanto hoxe e digo, vou ver un filme de Tarkovsky. Igual digo, vou ver un filme de Fulci, non? Non sei, teño un día que non me apetece tampouco, sabes? Pasarme 4 horas vendo, sabes? Non sei, decir, moita tontería tamén, Pasa que igual é un estilo algo máis limpo. Quero dicir, o Lucio Fulci son moi diferentes, claro. Ten unha brutalidade no xeito de rodar, xa no que roda, non? Que eu son moi, xa vos digo, me encanta ese estilo así porcallán de agora, sabes, xiro para aquí, xiro para lá, zoom, non sei, era como o momento, bueno, un estilo tamén no paperino no que están interrogando a tipa na comisaría, que a cámara se move de aquí para lá, enfoque, desenfoque. Me parece que un arte tamén facer iso. É un estilo tamén marcado un pouco polas constriccións. Sí, claro. Entón, quer dicir, cando Tarkovsky ten toda a industria soviética aos seus pés e tal, para facer estas movidas, me parece tamén un pouco de señorito chungo, sabes, por aí de pouco compañeiro, vamos, entre directores e tal. De todos modos, bueno,
xa sabemos, os propios italianos se odian entre sí, o sea que isto non hai, aquí sálvese quen poide, aquí Sí, a ver, sí que tu vibrai nel terror l'aldilà, hai escenas que valen ben, pero é que hai moitas que prácticamente unha cámara plantada aí na fronte. Igual só tiña unha cámara, Claro, bueno, pode ser, non digo que non, pero refírome que é difícil poder apreciar unha boa dirección neste filme. Si que ten cousas, por suposto, non imos dudar de Fulci, pero que, bueno, non é digamos, a película exemplo de boa dirección, claro. Todo o contrario, creo que sí que o é. Sí, ademais, eso, para as construccións que tes, a decir, está super ben construída, incluso todos os momentos de terror, de violencia física e tal. Por exemplo, o asesinato, se tú pensas, ¿no? No que é a historia, o asesinato de Martha ten moito sentido, non o ten. Non ten lógica formal, é dicir, a tipo podía sair correndo pola porta, por exemplo. Sí. Moitos así. Pero da igual, bueno, entendemos que todo isto está ao servicio de que Martha vai morrer. Sí, está aterrorizada, está bloqueada ou que sexa. E o movimento de cámara ao redor de tal, probablemente porque só tiña unha cámara, ou só entraba unha cámara por algún motivo, vale? Está super ben construído, o sea, está super ben feito. Ademais, como que se mete na acción e se move coa acción. Sí, a ver, el resolve moi ben co que ten, está claro. Claro, pero sí, non, eso, refírome que sí que hai outras moitas cousas que nula a dirección. O sea, que parece de, bueno, pues facemos esto, tiramillas sí, outra cousa, de unha impresión. Que me mole máis. De unha impresión, pero claro, quizás era o único que se podía facer co que tiña e a tope con él. Eu sempre dixo que a diferenza entre Argento e el eran os orzamentos, ¿no? Se Argento traballa con moito máis diñeiro, non podía facer moitas cousas espectaculares, non sí, está claro. Non tiña recursos. E eu creo que, bueno, non lle falta razón, Sí, se ti tes 4 ou 5 cámaras aí ao redor e logo vas a escoller o mellor montaxes ou outra historia. Sí, bueno, toda esta historia, por exemplo, todas estas extravagancias que fai Argento de ahora quero que a cámara saia por aquí, de todo unha volta ao edificio, se volve a meter na xanela, non sei que cuantos, ¿no? Eso a hostia. Fulci pode querer eso, pero si non hai medios para hacerlo, pues non hai medios para hacerlo. Non, porque eso... Con respecto a escena esa da grúa tal, me parece... Eso valera moita pasta facer. No, sí, bueno, o resultado a min tampouco me convenceu moito. Aí, a min, sí, fixo gracia. Sí, pero non, quero dicir, non me pareceu a hostia. Claro, entendo que o despliegue no momento seguro que foi moi complicado de facer, pero ao final unha cámara grabando parede. Sí, pero para min é máis, bueno, quizáis a intención, quizáis un pouco... Claro que ti, cando ves iso, es unha cámara grabando unha parede aí lentamente e tal, aí como que comezas a escoitar pensar o director en plan, quero facer isto para que ti vexas estas cousas. Pode estar guai, pero non... Un pouco tontería de Argento. A mí me parece iso. Pero tamén unha tontería... Vou largar un alarde, tampouco me parece moi resultón. Pero a ver, por exemplo, no caso de Tenebrae, eu creo que é unha tontería de Argento, pero unha tontería de Argento que te dá unha dúbida sobre a natureza do filme. Tú estás en plan, pero que unha ameaza sobrenatural, hai alguén sobrevoando a casa, por que temos este plano, non? Entón tú estás en plan, que sentido ten isto, non? Dentro de tal, eu creo que é un pouco un xogo, non? De decir, non? Pero que nin sequera é unha secuencia que diste, pois agora me mostra isto, non? E que te coloque dende fora da casa, que vaya mostrando unhas pezas que diste, vale, agora vai pasar, non sei, non me parece un pouco chapuzas. Non sei, non me parece interesante, nin que me estea amosando eso, algo que, sabes, con toda que podes facer, non, polas fiestras e tal. Non sei. Sí, é que eu compro iso, me chama en plan, atención. sei o que dice un pouco que dicía eu, que en plan escoitas pensar o director, pero aínda así a min
mólame bastante ver ese tipo de artistadas. Non sei, por comparar que non vale, é outra época, outra tecnoloxía, outro orzamento seguramente, non? En Assassination Nation hai un momento moi similar, non? Que te van amosando o que pasa dentro da casa cando están entrando estes tipos, non? Están elas ameazadas ali, Bueno, me parece impresionante. O sea, en plano secuencia aí, pero increíble. Fora do terror en Oswald, no inicio, xa tes un paneo sobre un edificio no que ves os diferentes cuartos arte e aterrizar no que é Claro, pasan cousas que son interesantes ou que te provocan cierta inquietude, non? Non sei, cada vez que estás mirando dentro da casa está pasando algo que é importante, non? Ou que vai afectar os acontecementos que están por vir. Claro, en Tenebra é como, interesante a fachada do edificio, non? O tellado e tal. O que ves amante da baixando polas escaleiras e tal. Se mete no baño, en plan, como ela vai estar allí a acción. Algo, bueno, podías pensar que, que de caso. Eso, que todo esto era por si era bon ou era mau, é dicir, aí toda a crítica di que é mau, ¿vale? Que Ruin o la altidad, que Fulci non mola. E tivo, eso sí, a defensa entusiasta de Top Hopper e de King Henkel, o guionista de Texas Massacre e o director. Que bueno, a distribuidora norteamericana dixo, joder, unhas críticas bastante chungas, ¿no? Daba un pouco igual porque os filmes de Fulci se distribuían por drive-ins, o sea, por o cinema este que vas co carro allí en Estados Unidos e todo isto, e nos cinemas Grindhouse de cinema exploración e tal. Pero bueno, dixeron, a ver si alguén nos defende o filme, vamos a chamar a Top Hopper e King Henkel. Fliparon co filme, ¿sabes? A muerte con este choro, quen é, tal, un italiano, hostia, tal. Louis Fuller era o nome americano de Louis Fuller. Bueno, pois o filme quedou aí un pouco sen... Tiña un orzamento estimado de, digos agora, de $400,000, ¿vale? Eso traducido en dólares, porque en libras liras, non sei canto, un millón de liras, 4.000 millones. $400,000 e enténdese que nas billeteiras fixo 417,000, ¿vale? O sea que non foi especialmente un filme sobredisos, o comido polo servido, non... Si, eso máis pasar a historia, pois non está mal. Bueno, a ver, eu creo que o filme este onde debeu facer caixa foi nos videoclubs. Si, agora seguirá, non sei, está en algunha plataforma de streaming, seguirá sacando pasta por de feito, bueno, foi recuperada e o filme ten un estatus hoxe que non tivo na súa época, ten unha consideración que na altura non ten. Máis cousas así de consecuencias e tal, pois hai unha canción de Europe, o grupo Ojito con Europe. Non vou decir nada, non, vou decir unha cosa boa. Boísimos. Vou decir unha cosa boa, a pesar de que, bueno, son fan de Europe e nada, pero teñen unha canción que se chama Seven Door Hotel, ¿vale? Non a coñeces, pois está dedicada a realidade, claro, porque ese era o título de Estados Unidos, as 7 portas ao inferno. Bueno, xa comentamos aquí que foi restaurado en 1998 polo fillo de Stallone e por Quentin Tarantino, e foi distribuída por Grindhouse Release ou non sei que. E todo isto porque eso, Quentin Tarantino é como o seu filme de terror preferido e tal. Pero Quentin Tarantino de todos modos ten moitos filmes preferidos. Sí, verdad. Sí, é que eso en plan era un tipo que viu milleiros e milleiros de pelis, pues, dirá moitas veces iso, e as accións desas pelis que menciona suben moitísimo. De todos modos sí que é certo que es como Fulci de inicio, ¿no? Dicía que Tarantino que lle copiaba,
estes zooms, os ollos e tal, e ese tipo de historias, ¿no? Y bueno, los ollos, y bueno, sí, hay un detalle de ollos tamén en Tarantino. Bueno, Sí, pues, claro. pues a cuestión é que bueno, No, o que, zoom a DiCaprio en Django tamén, impresionante. pues Antonella, creo que foi Antonella Fulci, a filla rebelde que se fixo unha tatuaxe no pulso e tal, coñeceu a Tarantino, ¿no? E que Tarantino agarrou en plan, o teu pai é un xenio, pasada, como me flipa o teu pai, que non sei que, e ademais como dándolle detalles, o sea, que o tipo se vi, que sí que se vi os filmes de Fulci, ¿no? E tal, non sei que, e este zoom que fai aquí, non sei cuánto, ¿no? E entón Antonella esto, di, bueno, pues eu comentar ao pai, Sí, ¿no? que... E entón que yo comentou, ¿no? Despois de que se me achegou un pesado, sí, un tal Tarantino este, non sei que me veo aí dicindo, despois que Fulci dixera que me veo que non sei que me falo deste filme e tal, e o Fulci dixo, cásate con ese así, cásate con ese e nada, así que digamos un pouco pasoulle como, a ver, Fulci pasou moi mal depois deste, fixo a terceira triloxía, que probablemente a máis fraca, Cuela Vila Canto del Cementerio, e pois comezou a fundirse un pouco na lama, né? Porque, bueno, a industria italiana dos xéneros tamén se afundiu a mediados dos 80 e tal. Comezaron a deixarse de facer xéneros populares, acabou o mercado. Depois el tivo problemas de saúde graves, tivo unha operación a corazón aberto e tal, o cual impediu prácticamente, entre que él non falaba ben da xente, por tanto a xente tiña un pouco de manía, e que se estás enfermo na industria como que non consegues traballo, ¿no? Pois comezou a ter problemas, ¿no? De feito Zombie 3 comezou sendo dirixida por él, non acabou, el dixo porque estaba en desacordo coa produción, non sei que, pero bueno, estaba fodido de saúde tamén, ¿no? Entón acabou facendo a Claudio Fragazzo e outro que sempre traballa con Matei. Bruno Matei, sí. Por certo, filme que non está mal, O sea, ese filme a ver, eu Zombie 2 e a 3 lembro de velos de así de pequeno e tal, e joder, me molaran moitísimo. Non sei agora... Non, flipei porque ainda debín a ver aí 4 ou 5 anos, por primeira vez Zombie 3, e tiña unha nota baixísima en Film Affinity. Fulci decía que era o pior filme, mentira, o bien pior de Fulci, pero decía que era o pior para él e tal, e decía, pues isto non está tan mal, bueno, non é Casablanca, pero un filme que se deixa ver, o sea, un filme que estás unha tarde e o ves e sabes, e sorprende en algún momento e tal. Pois nada, tivo que retirarse de aí e xa comezou a facer cosas para televisión, bueno, comezou a delegar máis na filla, non na Rebelde, en Camila, a que tiña, bueno, estes problemas de columna e tal, porque él quería que a filla fose realizadora, o que pasa que ela non se sentía segura, e entón ela non quería facer e tal, pero incluso en El gato nel cervelo, que é a última longa que el dirixe e tal, El gato nel cervelo, pois prácticamente o que dan a entender é que foi a filla que me dirixiu, porque xa non estaba, aparte aparecía como actor, e foi como que delegou unha filla a ver si Sofía tiraba por aí. Pero resultou regular ou tivo unha carreira... Mira, eu debo recoñecer que El gato nel cervelo non a vi. Non te deixes seducir o dilo. Non a vi. Pero din que é bastante un filme bastante original e un filme no que os fans de Fulci ten bastante cariño, non a vi ainda, e din que lle ten cariño pero que lle tens que perdonar cousiñas, bueno, durante a súa carreira. Pois eso, que se dedica a eso, que delegaba na filla e tal, tema xa con Fulci medio, o sea, sin traballo e totalmente, bueno, problemas de mobilidade e tal, máis desenvolveu unha diabetes e un problema de sangue,
pero cando fixeron a operación, fixeron unha transfusión dun grupo sanguíneo, non se correspondía con o seu, xa estaba fatal, non? Sí que viviu o suficiente para ver que o seu traballo comezaba a revalorizarse. O seu traballo antigo. De feito, recibiu un premio a carreira, non sei que ceremonia italiana, que presentaba a Sargento, ¿no? O público estaba entusiasmado con él e tal, e Argento dixo, espérate, vamos cerrar unha ferida histórica e tal, ¿no? Vou financiar o próximo filme de Fulci, ¿no? E quedar danos a que te di que, bueno, claro, tipo como que veo o ambiente e tal, o sea, que non é que lle dese pena ni nada, era que e entón, bueno, que se abrazaron e todo, e que non sei que vivo o marketing, a pelón. E entón, bueno, teóricamente La Máscara de Cera sería o filme que Fulci co que Fulci volvería a dirixir, pero morreu antes, entón non dirixiu no outro. Pero vamos, eso, Sacchetti non fala moi ben do xesto de Argento, pero en cada caso se entenderon ao final, non? Seguro que en medio da aperta se susurraron algún improperio ou algo así. Vou quitarche os ollos. Vou te producir o filme, pero vas morrer. Dame os teus ollos. Pues nada, pues tamén eso, recibiu homenaxes en Inglaterra, no Festival de Londres, tal. O sea, que comezou a ver que se revalorizaba a súa figura, e o problema en todo caso é que bueno, non viviu o suficiente para ver ao final o que se convertiu un pouco o fan, fenómeno fan que ten. Para escoitar este mal de ollo, por exemplo. Desde el Aldila Fulci está aí Queste ragazzi son bravo. Que máis decir así de consecuencias? Pues, bueno, creo que este filme ten moita, o sea, o fenómeno fan xa se manifesta en moitas producións actuais tamén. Falábamos antes of the record de The Boy, por exemplo, que imita moito este filme en determinadas partes del, o sea, unha das múltiples referencias que ten The Boy. We Are Still Here, que é un filme de aí 4 anos tamén, que é protagonista de Barbara Crampton, e tamén unha casa que ten un porán que tamén dá un alien con zombies, non sei que, a premisa é moi parecida, incluso como está rodada, intenta imitar un pouco ese clima, ¿no? esa atmósfera e tal. E, bueno, así, con pequenos detallitos, pues ves que bueno, a influencia de Fulci está aí. E creo que este filme é o preferido de moitos dos fans porque é o filme máis Fulci dos filmes de Fulci. O sea, ten todo. Ten os ollos, ten unha narrativa un pouco así. Difusa. Ten zooms, a muerte, ten unha banda sonora que acompaña, ten o máis Fulci dos filmes de Fulci. E creo que por eso é o preferido de moitos, non o meu, pero entendo cal é o motivo. Claro, é probable, sí, é dicir, sempre que falamos de Fulci falamos destes detalles, destes ollos, destas... por suposto. Creo que... Si, non, a ver, un estilo moi persoal, claro. Sí, e que dentro que é iso, non? Sempre, pois, sacando ouro do pouco, non? Que tes para facer, pois a verdade é que ten moito mérito conseguir un estilo, non? Tan persoal, xa vos digo, a min con todo o sucio e alocado que é, a mí me encanta, vamos. Pero iso sí que vexo que a violencia brutal está máis justificada, por exemplo, na do Paperino, que nesta, non? Que me parece que aquí, bueno, o pasa fetén o tío facendo todas estas movidas. O que decía Antonella é que o seu pai o que lle comentaba era que lo pasaba ben no rodando.
que decía que era necesario que lo pasase ben si quería facer pasarlo ben ao público. O sea, que tiña que disfrutar para conseguir facer disfrutar ao público. Entón que tomaba eso como un xogo, ¿no? A rodaxe, a planificación e tal, ¿no? Bueno, non sei se tedes alguna cena favorita aí do filme. É que, é un filme de escenas favoritas. Sí. No, bueno, eso, como comentamos quizáis menos, o neste que va o fontaneiro aí a parte de abaixo da casa, e hai un burato e sai unha man, esa man pois ten como unha forza sobrenatural e co dedo pequeno comeza aí a escarbar no ollo e comeza a sacarlo e o tipo así, por suposto sen reaccionar, a gritar aí, non sei, foi como, sí, isto é correcto. E logo, bueno, hai moitas cousas, pero bueno, esa chamoume, digamos, das primeiras que flipei bastante. Eu, antes de dicir a escena favorita, dicir que Europe, a morte, non caio ahora cal é o tema, pero sí que os vira en ordes fai... Podemos sí, non? Molaba. Os vin en ordes fai uns anos e tal, e hostia, me parece un grupazo, pero da hostia. Eu o dixen porque moita xente di que o típico One Hit Wonder... No. Por favor. De feito, cando fun a velos, estuven escoitando os últimos discos que tiñan e tal, joder, é que os últimos discos... molan a saco, sí. Incluso os últimos discos que xa ninguén, por suposto... Deron un gran concerto alternando os hitazos, non? E tal. Eso, son moi bons. Pero si, hombre, de One Hit Wonder, nanai. Son moi bons. E bueno, xa... Tenen moitísimos. Volvendo ao tema do filme, a mí me mola mogollón todo o tramo final, non? Xa o plano no que está o hotel, non? E se van acendendo as luces, ves que comeza a haber movimento aí dentro, non? Que diste, bueno, se está desatando xa o inferno aquí. Todo a trama zombie final é moi divertida, pero vou quedar co momento final total no que, vamos, o protagonista, bueno, o coprotagonista do filme, pues personifica todo o terror que co seu sexto, non? Entra esa música maravillosa, non? Me parece un momento super inspirado. Él está sobresaínte. Sí, voy a decir esa mesma. Pero bueno, quero dicir, en realidad o filme ten moitas partes bastante curiosas e esa ao final, ou a propia introducción a mí me molou moito como estaba feita, con este tom sepia, claro, non? Pero bueno, é difícil, non? Pues me quitas ao final é a miña favorita. Cando estou pa cabeza de Jill. Ese mola, pero por inmediato. Sí. Pues ¿cómo? ¡Puma! Sí, eso foi brutal. O bueno, o encontro con Emily, ¿no? Tamén, no tal, que fica así como mola moito. Tal. A propia cena que non ten sentido no restaurante. Me parece que está rodado super guai, o sea, con unha beleza moi... Viese aí unha sensibilidade artística e tal, non? Non sei, ten varios, pero bueno, sí, quizás si me quitas a do final, pues a de Un conto con Emily, pues por exemplo, sería unha que ademais é moi icónica, moi... O sea, de feito, algunha carátula que se fixo do filme, esa parte... No, estéticamente brutal. Sí. Non sei, pareceme eso, que ten moito momento bonito, a pesar de que ten moito momento tamén eso, arrepiante, ¿no? Bueno, pois vamos á última pausa, que neste caso nos vamos saltar o comercial de costume para por Seven Door to Hell de Europe. Vaya.
Bon, seguimos coa conclusión deste programa 9 da terceira temporada dedicado a E tu vivrai nel terror e l'aldilà. Hai que decir que E tu vivrai nel terror e l'aldilà quedou no posto 46. Non sei esta particular. Moito me parece. A mí me parece moito pouco, se por min acaba entre os 10 primeiros, pero bueno. Hoxe vamos a reducir un pouco a sección última de recomendacións mes e prevencións, e en vez de 3 vamos facer 2, porque nos temos que ir rápido aquí. Entón, comezamos por ti, Miguel. Vale, eu quería falar dunha serie que non é terror, xa digo, é máis como unha comedia dramática, pero claro, fala bastante da morte, reflexiona sobre a morte. Bueno, é moi divertida. É unha serie que se chama Afterlife de Ricky Gervais. Ricky Gervais é un cómico británico que, bueno, cada cousa que fai é ouro prácticamente. Ten moitas cousas de maior ou menor calidade, pero bueno, non podemos esquecer que foi a cabeza pensante o inicio da esa obra maestra, a mellor sitcom da historia que se chama The Office. Sí, e de vergoñar a todo Hollywood nos Golden Globes. Sí, bueno, aparte de ser un tipo bastante hater que non ten pelos na lingua. Bueno, esto fala de Tony. Tony é un tipo que acaba de perder a súa muller por un cancro terminal. E ten unhas grabacións dela que ve todo o tempo no seu portátil. Está moi fodido, tivo, digamos, situacións de que quiso terminar ca súa propia vida porque non podía asumilo. El traballa nun periódico local que, a xente que curra aí para vela cada cale peor. Ten, xa non só as pintas, senón os carácteres da xente son, terribles. E tamén ten un pai que está nunha residencia de anciáns que vai visitar. Todo isto, claro, como parece o tema super duro, super dramático, pode que o sexa, pero é que é moi divertido. É moi divertido porque o tipo, como non ten nada que perder, quémase moitísimo coa xente. Fai uns destrozos a xente, claro. Ten bo fondo, pero claro, o tipo vai a destruir, non se cala nada de nada. Eso, pareceme que trala por aquí porque gustoume moitísimo, unha recomendación, e porque, eso, é sempre unha moi boa reflexión, uns moi bons diálogos, bo guión, que, é o de menos, sobre a morte. Entón, eso, Afterlife, recomendación. Moi ben. Dime, entón... Churi, cal tes tú? Pois eu esta semana vou recomendar outra serie, neste caso unha miniserie de 8, está pechada, son 8 capítulos, é Veneno. Está dirixida por Javier Ambrosi e Javier Calvo, los Javis, ¿no? Que xa teñen, non sei se recomendara xa, penso que debín de falar dela, de Paquita Salas, que é outra serie maravillosa. Neste caso fan unha interpretación das memorias de La Veneno, que es, ni puta ni santa, escrita por Valeria Vegas, todo como un exercicio tamén de moi meta, non? Quero dicir, por exemplo, La Veneno está interpretada por 3 actrices distintas, non? Cada unha delas, a verdade é que a interpretación é brutal, o sea, ti estás vendo, porque son en 3 etapas distintas da súa vida, non? Que ti estás vendo iso, estás vendo a La Veneno, pero totalmente, non? Digamos que seguimos a historia de Valeria, que está interpretada por Lola Rodríguez, e que é a que comeza a investigar e a ter interese en facer as memorias de
La Veneno, non? Un día descubre onde vive e comeza unha relación, non? Elle vai contando as historias, non? Como pasa de ser no seu na súa vila, non? En Adra, Joselito el Maricón, a súa etapa en Madrid, non? Como prostituta, a ser un icono absoluto cando xa chega a televisión, non? No programa de Pepe Navarro de Esta noche cruzamos el Mississippi. Entón, bueno, é moi curioso, non? Porque ti ves como quero dicir, un programa que bueno, nos tocou na nosa época ser testemuñas, non? E tal, é moi curioso, non? Como está feito aquí, como recrean todo as bambalinas, non? Dese programa e tal, pois iso, non? Hai un actor que fai de Pepe Navarro, hai, bueno, Bryce F. fai un cameo, non? Que é o protagonista de Paquita Salas e fai de Crispin Klander, tal, tamén moi curioso. Pero bueno, é unha serie que é super emocionante, non? Porque ti hai momentos que escachas coa risa, outros momentos que son absolutamente deprimentes e horribles, non? E bueno, faille así un pouco de xustiza a este icono dos 90, non? Bueno, como particularidade dicir que hai un montón de actrices trans que teñen a oportunidade de traballar nesta historia, pues facendo papeles moi respetables, non sendo sempre pois a historia circense, non, que pasaba máis antes, non, que se plantexaba con estas actrices. Bueno, para min é unha super recomendación. Vale, pois entón a Veneno, recomendación. Sí. Vale, eu vou comezar a falar de filmes deste mesmo ano, 2022. Porque vin, bueno, como hoxe falamos de dous, pois vin dous, vale? Entón, o primeiro de todos, Scream, vale? Dirixido por Mark Bettinelli-Olpin e Tyler Gillett, que bueno, é a primeira vez que un filme da saga Scream non está dirixido por Wes Craven. Bueno, aquí temos os actores habituais, que é dicir, Courtney Cox, Nick Campbell, David Arquette, e ademais temos a Jack White, Jenna Ortega, Melissa Barrera, Marley Shayton, etc. De que vai isto? Bueno, vai todos os filmes de Scream, né? Aparece en Woodsboro, aparece un novo Ghostface. E xa está. E hai un juvenil e xa está. Bien. Nada, non, en principio bueno, pues hai unha parella protagonista que non son nin Courtney Cox, nin Campbell, nin David Arquette, pero bueno, introducen así como uns novos protagonistas que están nesta vila e que bueno, pues digamos no asalto inicial de Ghostface, que imita, como non, o filme inicial, pois a víctima non morre, ¿no? A víctima sobrevive. E entón a cuestión é que a irmá da víctima, que hai moito tempo que non a ve, non sei quantos, pois volve a Woodsboro, porque, bueno, a súa irmá foi atacada, já está, non? E, bueno, esta protagonista oculta un pasado que ten a ver co primeiro filme, ¿no? E oculta o mesmo a irmá víctima, a irmá tal. E nada, entón, bueno, pues ela e os compañeiros un pouco da súa irmá, pues intentan un pouco descubrir quen é Ghostface. E para eso, claro, van buscar a David Arquette, que xa é un señor licenciado en Ghostface, que bueno, é deste tipo de secuencias que intentan introducir un elemento dramático a respecto da saudade tamén dos filmes anteriores, ¿no? Porque a personaxe de David Arquette, lembremos que o policía e tal, ¿no? Aquí está retirado, sí, que casi morre en todos os filmes, ¿no? Sí. Está retirado, é alcohólico, Courtney Cox deixou, ¿no? por ascender na súa carreira. Bueno, o sea, un antiherói, ¿no?
e tal, ¿no? Un pouco como na realidade. Bueno, eventualmente, pois como volve Ghostface, pois volverá Courtney Cox para cubrir a noticia e por algún motivo volve tamén Neve Campbell, que xa ten unha vida feita con unha filla, non sei que, con o tipo que aparecía na cuarta, na quinta, non sei, cuarta creo. E nada, pero di, bueno, ben, Ghostface, eu teño que facer mentoring, sabes, que sei, coaching aos novos cativos e non sei cuantos, ¿no? E vai ali como a, bueno, a transmitir o seu know-how de como sobrevivir 5 secuencias, ¿no? A xente que ainda fica viva. E xa está. A ver, eu non, igual non son a persoa máis indicada para falar deste filme, porque eu xa a primeira non, o sea, a primeira que todo o mundo gosta, eu non son fan, o sea, xa o dixen aquí varias veces, que non gostei todo este rollo meta. Isto é outra vez. Sí, a mí tampouco me flipou, Este é o mesmo. O único que fan meta, ademais, fan meta a respecto da propia saga Scream, e depois fan como pequenas tonterías de... Sí, ves, xente como filme autoconsciente que te quere deixar claro durante todo o tempo que é autoconsciente e falar do cinema de terror e falar mal, por exemplo, do elevated horror, ¿no? Sí, que hubo que link que me pareceu interesante que se burlaba un pouquiño desta nova onda, non? De eso, elevated horror e tal. Sí, pero quero dicir, pero para propor o qué? Para propor o sexto filme outra vez de... Eso que te quero dicir. O sea, es crítico con unha cousa que ao final tú estás ofrecendo unha porquería tamén, o sea, que dicir, non... Sí, como filme en sí non... Elevated horror, que dicir, tens de todo, tens cousas boas, que dicir, non... Vale, defendes un terror máis popular ou máis tal, perfecto, a tope, pero que o mesmo filme que se fixo 5 veces antes, non hai nada especial ni nada novo. O único que sí que introducen un elemento dramático respecto de... Bueno, dos personaxes, sobre todo de... moi especialmente de David Arquette, ¿no? Que, bueno, que para por triste a xente que gostou do primeiro filme, en plan, mira, están bellos xa, ¿no? Como nos. Claro, non sei, o tempo pasa e tal. Nada, isto é unha prevención. Non era necesaria, non innova en nada a saga, non ofrece nada novo. Quen gostou de Scream ou quen gosta da saga Scream pode gostar desta. Eu, como non foi o meu caso, pues non gostei, non conectei co filme emocionalmente. E as brincadeiras de cal é o teu filme favorito, ¿no? En plan, The Witch e Midsommar, que vamos a entrar por aquí. O teu filme favorito é Scream, non te fastidie. Bueno, pues non, prevención. Non, Scream 2022. Vi un póster que salían todos os protas, non? De Scream e dicía, o asasino está neste póster, non? Sí. Sendo así moi... Eu teño que dicir que, bueno, sempre fui un defensor de Scream, tiña no VHS e tal, esta semana volvín a vela porque pola posibilidade de ir a ver a novo cine. Non gostaste? No. Porque che decir, se gostaste da primeira, entón ve esta, porque está como unha homenaxe á primeira. A recordaba máis entretida, recordaba máis... Todas as brincadeiras que fan na primeira a respecto dos slashers, fai na esta a respecto do Scream, vale? Comprendo. Entón, sí. Claro, despois de ver nesta Scream, dinlle unha volta de ir ver ou non. Entón, polo de agora non a terminar aí vendo, por suposto. Pero sí, recordaba guai. Non é tal. A ver, a primeira aínda foi así no momento algo, bueno, pois claro, novedoso, non? Tal. Pero lembro ver a segunda xa e dicir, ata aquí cheguei, non? Ao final me parecera unha cousa tan cutrona que unha especie de ironía sobre algo que acabas tú facendo, non? Porque, vamos rirnos dos filmes de terror anteriores porque ten unhas normas moi rígidas, sempre pasa máis ou menos o mesmo e tal, non? Bueno, pero que na túa saga pasa eso tamén, sabes? E que tú estás facendo igual.
Entón eso me parece moi pouco honesto. Bueno, te queres rir de eso, propongo unha cosa diferente. Sabes, non tal. Non sei, eu non empatizo con esta saga e entón non empaticei con esta, pero eu entendo que se gostas da primeira, bueno, pues esta vas gostar. Pero a primeira ten cousas moi boas, a primeira escena da primeira mola, segue molando, segue a molar, pero logo eso como os seguintes procesos de os rapaces e todo iso quedase moi Pois isto é o terrible. mesmo sempre un Jullunit, a ver quen é Ghostface e non sei quanto, e tal. Non hai máis. Vale. Pero hai unha máscara dourada, ¿no? No, vamos a vender caretas. No, a cuestión é que eso é unha cousa que meteron no trailer, pero que non acontece no non. Eso é staff, non sei, 6, 5, non sei. E fan como unha brincadeira respecto de algunha secuencia de Scream que a xente detesta, non sei, a cuarta ou así. E entón como que eles fan brincadeira da secuencia que ninguén gosta da saga, non? E entón sí que aparece un Ghostface dourado, pero aparece como na tela dun computador. O sea, non aparece. Hostia. No, que outro día estaba nun bazar e tal, e tiñan, como está o entroido aí, e tiñan a máscara dourada e tal. E foi como, eso pues debe de ser importante aí no filme. Da saga meta, sabes, que fixeron de... vale. Esta non é do Scream. Vale. O sea, é o mesmo de sempre. O sea, non hai... me parece, ademais é unha cousa que é terrible, e deixo a reflexión aquí para tal. Vivimos esta década pasada como unha especie de revival dos 80, ¿no? Que a xente intentaba imitar un pouco o terror dos 80, que tal, claro, toda esa historia. E o que me temo dramáticamente que esta década que iniciamos agora vai ser o revival dos 90. E isto vai ser moi duro. Temos unha década por diante na cual van ser os 90, os 90 tampouco son tan característicos, sabes? No. Así que nada, I Know What You Did Last Summer, Urban Legend. Sacaron unha serie que se cancelaron porque al parecer era pésima. Pero que ven un pouco por aquí, Scream, homenaxeando a primeira Scream, non sei. Agora vai ser os 90. Estamos perdidos. Bueno, había alguna cousiña nos 90. Sí, claro. Bueno, Scream, para min, prevención, pero digo, si hai xente que é fan da saga, pues eu creo que esta poden gostar. Pero eso, para os que non son fans da saga, esta non vai a chegar nada novo. Entón, bueno. Vale, a miña seguinte vai ser, bueno, é un corto que fixo a nosa amiga Ana Gronzo, Ana Master, que tivemos de invitada falando de Little Shop of Horror. La fixo un corto escrito por ele, dirixido por xa sei, por Tadeo perdón. No. Eso é dirixido por Tadeo Pugliesu e chámase Historia de Remedios. Remedios é unha señora que ten unha vida que disfrazou como unha vida normal, pero ela ten uns desexos de matar. Entón, claro, pois para levar a cabo os seus plans de matar. Eso, ten que disfrazar, eso, casouse con Manolo. Manolo é como, bueno, dos protagonistas que só sae un segundo, pero mola moitísimo. Ten uns fillos, todo isto é a propia Ana Gronzo, que fai todos os papéis. Isto podedes... un tour de force aí. Bueno. Sí, mola moitísimo. Podedes encontralo no YouTube, poñendo eso, Historia de Remedios, dándolle a seguir, que mola moito. E ademais vai facer uns sketches como continuacións pequeniñas sobre
a vida de Manolo, que é como o sea, vai continuar a historia. Sí, vai ser un spin-off sobre esa personaxe que, bueno, que fai moita gracia porque... Sí, que a mí mandoumo, teño pendente todavía de botarlle un ollo, que está grabado con teléfono móvil. Sí, un móvil, pero está bastante guai. Ten unhas escenas un pouco macabras tamén. Sí? Que ben. Está guai. Pois mira, teño pendente a ver se claro, boto un ollo ese. En plan, unha curta dunha amiga con un orzamento cero e que este guai, pois por suposto tiña que terlo aquí. Nada, pois do se non pasa. Aperta sana, por certo. Enhoraboa. Enhoraboa polo traballo, joder, que queremos máis. Moi ben. Pois entón, como era? Hai Historia de Remedios. Historia de Remedios, recomendación. Sí. Vale, pues sumámonos todos a este saúdo a Negronzo. A túa última, Chuli? Vale, pois eu vou falar de a última temporada, esa remate da serie que xa falar aquí dela, Pose, creada e dirixida tamén por Ryan Murphy, que continúa, bueno, lembremos, era unha historia que era moi herdeira do documental Paris is Burning, que era xa recomendei, penso, na primeira temporada de Maldeollo, e que vai un pouco das casas e os ballrooms, non? E isto é a historia en Nova York, xa nos 90, seguimos coas aventuras do reparto, non? Está Billy Porter, sobre todo como protagonistas, MJ Rodríguez, que fan uns papelóns impresionantes. E nada, aquí seguimos coas historias das súas casas, competindo nos ballrooms, mentres ao mesmo tempo pois a súa vida continúa, non? Nunha cidade na que o SIDA está a facer estragos, e bueno, dicir que foi inevitable, ao final me emocionei moitísimo, é unha serie que botarei moito en falta. Tamén, igual que con Veneno, non? Pois pasa que aquí pois tamén é unha serie que está interpretada por actrices trans, na súa maioría, que ia dicir? Vale, sí, vale. Nada, nesta última temporada penso que nos Globos de Ouro gañaron premios Billy Porter e MJ Rodríguez tamén a mellor actriz e actor dramáticos. E bueno, pasa con Ryan Murphy moito, non? Que é así como unha especie de idealista, non? Soe haber moitas escenas na serie que diste, bueno, isto está como moi idealizado e todo moi fermoso, non? O moi redondo e tal. Pasa a ser increíble, non? Logo hai momentos que diste, isto non pode ser real, os máis impactantes da serie, non? Eses sí que están basados en eventos reais, non? Os sucesos que aconteceron na realidade e tal. Entón, nada, dende aquí dicir que botarei moito de menos esta serie e por suposto que é unha recomendación, non? Só podería que... Esto es unha mierda. Me cago en Satanás. Pero a quen se lle ocurre que pode ser me cago en Satanás? No, recomendación. Vale, perfecto. Pois nada, entón Poser, segunda temporada, recomendación. Pose. Vale. Bueno, vou falar, como dixen, do outro filme de 2022. A ver, hai que dicir que, como acostuma pasar no cinema de terror, imagino que en todos os xéneros, non? Os primeiros meses do ano non son os mellores para ver filmes, vamos. Fundamentalmente porque, bueno, eu creo que as estreas se reservan para datas máis apetitosas, ¿no? A nivel de billeteira, a nivel de tal. E entón, pues, como que a inicios como que se estrean cousas un pouco que non se consideran que vayan ter unha trayectoria moi amplia, ¿no? Aquí neste caso vou falar de The Runner, filme británico, dirixido por Boyd Asher,
Jay Matthews e Augustus Müller, non sei descoñecer, son membros dun grupo de música e isto é un musical, claro. O guión é de Boy Harsher, Jay Matthews e Augustus Müller. A música é de Boy Harsher, Jay Matthews e Augustus Müller. E o reparto é King Starfandy, Singer Lauren, Cooper non sei cuantos, pero saben tamén Boy Harsher, Jay Matthews e Augustus Müller. Bueno. A cuestión, de que vai isto? A ver, é difícil de decir, pero digamos que no esencial hai como dúas liñas narrativas que son por unha parte hai un grupo así como de postindustrial, non sei que, un xénero raro destes que probablemente tú, Miguel, saberás máis, porque és máis xoven, quer dizer, non, o sea, para min eu son demasiado vello para este tipo de xéneros, pero digamos que é como unha especie de Rammstein. Non, é máis, o sea, non é tanto o teu estilo, é máis tipo, sabes a musiquiña de John Carpenter, pero como máis moderna, non sei. Unha especie de pop rock electrónico, non sei, unha cousa rara. E entón eles están esta cousa que fai a xuventude e tal. Pois nada, están por unha parte sobregravando o seu disco e tal, a musiquiña está guai, tal. E por outra parte hai unha rapaza como que sae dun bosque, bueno, non sabes quen é, está como chea de sangue e está como fuxindo e nada, e entón, bueno, pues fai volea, o sea, acollen así na estrada e tal, e digamos que quen acolle desaparece xa no inicio, e entón ela aparece co carro nunha vila, e entón, bueno, pues se vai encontrando con xente na vila e vai matando. Ya está, isto é o filme. Que dicir isto? Bueno, me cago en Satanás. Non se fai, a ver, non se fai longo, a ver, por exemplo, se ides, por exemplo, a parte de Fear Affinity ou non sei que, non vos aparece ni sequera a duración. E eu creo que este non chega a ser, debe ser unha media metraxe, non sei. O sea, non dura como un filme normal, unha longometraxe, non sei. E cantos minutos estamos? Non sei, eu creo que non chega ahora, A mí se me fixo curto, podéndoseme facer longo, vale? Ese é o segredo. Que ese é o segredo. 3 cuartos de hora, 50 minutos, non sei. Ese din o que teñen que dicir, pois ben. Non din nada, porque non ten diálogos. Comprendo. O sea, diálogos só aparecen na parte na que están grabando o grupo. Na parte desta muller que aparece na floresta e que depois vai matando xente, non hai diálogos, non? Hai interaccións, pero non mediadas por a palabra. Bueno, un recurso cando non se é actor. A ver, a cuestión é que ten cousas positivas, que, por exemplo, a fotografía, a iluminación, o sea, hai moitas cousas que recordan, pois, por exemplo, a John Carpenter, ¿vale? A David Lynch, a Darío Argento, a Gregory Crewson, a nivel de fotografía. Quero dicir, bueno, a nivel de imaxes está ben. Nada mal, non? Parecerse. Os actores son penosos, o sea, é todo negativo, son terribles, vamos, son, bueno, non sei, moi demencial. Así que isto vai a unha prevención, pero vamos, isto é un videoclip alongado, vale? Son un videoclip, pero non dunha canción, senón dun disco, para entendernos. O sea, este grupo que fai é gravar todas as súas pistas ou as 3 ou 4 cancións, non sei que, e acompañalo dunha narración que, eso, fundamentalmente fai a función de videoclip, vale? En ningún caso as dúas historias se chegan a misturar, con o cual non me parece, non sei, me parece que me retiveron moito tempo aí para facer eso. Entonces, prefería que fixesen un videoclip ou que fixesen unha longa e tal, non? Por iso digo que é musical, no fondo a presencia da música sí que ten moito, bueno, está eso, moi presente e tal, non?
Pero a mí non me acabou de atrapar esa historia, a pesar de que eso, de que a nivel visual sí que é un filme que ten un seu interés. Que estiven a piques de metelo en me, porque eso, ten cousas que están así medio ben, dixen, pero es que é moi aburrido, o sea, non se fai longo porque é curto, pero é en plan, isto non ten historia realmente. Pois imagina que dura 2 horas. Xa, bueno, estes no mínimo tiveran a decencia de Sí. non sei, me deixou un pouco desconcertado, o sea, en termos xerais vou decir que é unha prevención, pero bueno, non sei se queredes botar un ollo. Sí, pero claro, se a música molarache moitísimo, a música que fan esta... A música non está mal, non é o meu estilo ni o meu tal, pero a verdade é que non está mal. E iso, as seleccións un pouco artísticas están ben. O único eso, que eu creo que non hai historia, que é unha excusa para eles venderen o seu disco. E entón, non me parece que esteña de todo ben, non? Nada, bueno, de momento 2022, todo prevencións. Bueno, levamos dúas, quer dizer, non é tal. Bueno, pues nos queda xa despedir o programa, este programa 9º da terceira temporada, e chegamos a febreiro. Pero en febreiro facíamos algo, non? Claro. Nos acaba de... Claro, acabamos de flipar porque teníamos aí un pouco churi, en plan, quero o meu filme, non sei que, non sei quantos, e, non? Quería falar de Screen 1. Chegamos a Woman in Horror Month, claro. Esta muller no terror, e entón é algo que dedicaremos durante todo este mes a, bueno, pues a realizadoras de terror, non? Entón que imos proponer un cosa... filme cada semana. Claro, no, bueno, no, sí. No, en principio cada programa temos clarísimo. Cada programa que fagamos durante febreiro imos excepto nun imos traer cada un dos tres un filme. Claro. Sí, bueno, non é exactamente o mesmo. Non é exactamente. Pero no. Como non, joder. É dicir, un programa, 3 pelis. É como especial chuches que fixemos. En cada programa imos ver 3 filmes cada un. Sí, elegido por cada un de nós. E, bueno, vamos prescindir, eso sí, da parte final de bueno, recomendacións médicas e prevencións. De recomendación me cago en Satanás. E depois vamos ter un programa especial en un momento que xa veremos o que facemos, porque moi claro. Sí, xa anunciaré. Sí, hai un par de ideas aí. De todos modos, como isto nos pillou así un pouco de sorpresa, porque de feito este programa se grabou 2 semanas. Sí, imos un pouco... Pois por eso nos apañou así un pouco hostia, está febreiro aí, ¿no? Así que... Sí, que xaneiro pasou... Sí. Xa. Sí, eso, bueno, cuando estaba pasando, pasaba lento, en plan, joder, se acaba este mes, puedo pagar a luz, tal. Pero agora que estamos en febreiro, en plan, xa foi. Pois a cuestión é que vamos facer isto durante unhas semanas e en algún momento vai haber un especial, Woman in Horror Month. E, claro, como nos pillou así un pouco de sorpresa e tal, non temos claro os filmes que vamos traer. Así que non os vamos a anunciar hoxe. Pero, durante a semana, iremos anunciando cales son os títulos para que nos acompañedes e nos comentedes pues, tanto en Facebook, en Twitter, en Instagram, en maldegollo.agora.gal, en ebooks, e, bueno, incluso se queredes en Letterboxd, que temos unha serie de listas aí onde podes... Email, correo postal, burofax... Email non temos, que non envíen nada ao email, porque les vai chegar a calquera outra persoa. Entón, eso, estamos en todas esas redes. Si queredes que falemos de algunha en algún momento, pues tamén nos podedes suxerir algunha. E nada, pola miña parte xa está. Acabamos este programa no que se cometeu a injustiza de levar a... tuve ver aí en el terror el alquilar ao posto 46. Pola miña parte eso, un abrazo aos Maldeollers, aos e as Maldeollers, e nada, e vemos na próxima.
Veña, ata a próxima, imos pasalo guai. Pois veña, xente, vémonos entón. Chao. Apertas. Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.